Buenas tardes. Antes de iniciar o pleno, vamos a como é habitual, pues, manter un minuto de silencio en contra da violencia, en este caso, de género. Damos comenzo ao pleno ordinario correspondiente ao 27 de maio de 2025. Como primer punto do orden do día, aprobación si procede das actas anteriores correspondentes á sesión ordinaria celebrada o 6 de maio, así como a sesión extraordinaria celebrada o 16 de maio de 2025. Alguna intervención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao segundo punto do orden do día, expediente 3827-2025, concesión das medallas de plata do Corpus Christi 2025. En base á proposta para a aprobación deste pleno, como ben somos coñecedores todos os membros desta corporación, é unha proposta feita polos tramos alfombristas, é unha proposta que é apoiada unánimamente sempre por todas as forzas políticas, e paso, en este caso, ao listado das persoas propostas para medallas de Corpus Christi 2025. Plaza de Bugallal, Orotava, Néstor Riquelme Toste García. Plaza de Bugallal, Ruth Buente Varela. Rúa de Oriente, Isabel García Somoza. Plaza Mayor, primer tramo, Dolores Amil Varela. Plaza Mayor, tramo 2, María del Carmen Pérez Pardo. Cruce San Gregorio, Alfonso Gil Rodríguez. Rúa dos Ferreiros, Ampa Peña do Equilibrio, Fátima Morón Pregal. Rúa dos Ferreiros, tramo 1, Rosa María Martínez Martínez. Rúa dos Ferreiros, San Roque, José Alberto Rodríguez García. Dr. Fernández Vega, Fonte do Baratillo, Manuel Porto Prego. Rúa de Fernández la Vega, Ángel Campos Amoedo. Arco da Bella, Dr. Fernández Vega, Carmen Guisán de Cuevas. Cantón de Boavista, Sergio González Rodríguez. Reverano Soutullo a Castiñeira, María Isabel Pita Buente. Reverano Soutullo Arcos, María del Carmen Bo Carrera. Reverano Soutullo Prado, Carmen Tellado García. Reverano Soutullo As Monsas, Adrián Carballo González. Reverano Soutullo Alejandro Camba Domínguez. Rúa Constitución, María del Pilar Mouriño Iglesias. Intervencións? Boa noite a todas e a todos. Bueno, primeiro, recordar que seguimos un mes máis vivindo un xenocidio en directo e o Concello de Ponteareas sigue incumprindo o acordo plenario que se aprobou en novembro de 2023. Estamos vivindo en directo un xenocidio, estamos vivindo en directo o exterminio da poboación gazatíe, da poboación palestina, estamos vivindo en directo o exterminio de vidas humanas ante a complicidade de Occidente e a complexidade por incumprimento das propostas acordadas do Goberno de Ponteareas. Mirar hacia outro lado, mirar hacia a indiferencia e ser cómplices do que está sucedendo hoxe, unha vez máis, en Gaza, en Palestina, en todos os terrenos ocupados polo goberno sionista, terrorista, xenocida de Israel.
Eu entendo que este é un tema incómodo para o Partido Popular, que defende o xenocidio e que defende en voces dos seus portavoces en Madrid, en Génova, e o señor Feijóo, que defende o goberno israelí. Estade sendo cómplices da barbarie e Ponteareas en Común non vai a calar e vai a denunciar todas as veces que sexa necesario que o Concello de Ponteareas sigue sin visibilizar o apoio ao pobo palestino. Siguen sonando as bombas, siguen caendo as bombas en vidas inocentes. E ata que non cambie a actitude do goberno de Ponteareas seguiremos denunciando o incumprimento dos acordos. É fundamental en política posicionarse do lado correcto e está moi ben logo ver películas do genocidio nazi, pero estamos vivindo un genocidio en directo e non está desfacendo nada. É impresentable a situación deste goberno, a indiferencia deste goberno e das 12 persoas que así o representan, que están asentadas aí enfrente. Dito isto, reflexionen vostedes de que lado queren estar da historia e reflexionen vostedes que papel facedes en política e para que estades en política. Dito isto, Ponteareas en Común, evidentemente, vai a votar a favor da proposta de medallas de Corpus porque son unha proposta realizada polos alfombristas e que non está condecorando a ningunha persoa que non o mereza. Entonces, pois pouco máis que decir, agradecer a todas as persoas que fan posible o Corpus, desde todas as miradas, desde o seu traballo altruísta e recordarlle ao goberno de Ponteareas que o Corpus é patrimonio de Ponteareas, non é patrimonio de ninguén, non é patrimonio do goberno e levamos unhas semanas vivindo accións que desde a oposición nos parecen canto menos curiosas, a cero participación por parte da oposición, enterándose pola prensa de moitas cousas que foron tratadas previamente fai xa meses en propostas de grupos da oposición. É bastante curioso e bastante lamentable tamén que vos quedades patrimoniar do Corpus e que non contedes coa oposición. Evidentemente non contades coa oposición para nada e porque tedes maioría absoluta, pero simplemente recordarlo de vez en cando que isto é unha sociedade democrática e a sociedade democrática se construe especialmente cando un está non goberno. Pero que vamos a esperar de forzas políticas que cando estaban aquí reivindicaban espazos para a oposición dentro do Concello e agora que se sentan dese lado ni nos collen, por así decir, o teléfono. Que vamos a esperar desta xente? Que vamos a esperar? Gracias, señor Ucha. Ten a palabra o señor Freitas. Gracias, presidente. Bueno, voume a ceñir a orden do día. Lógicamente, isto non o decidimos os políticos, sino onde o decide cada calle, os alfombristas. E, bueno, eu creo que realmente o mellor habría que darlle máis con a medalla e o medalla a todos eles. Eles son os protagonistas, penso, da festa do Corpus, que traballan. E nada, vamos a votar a favor. Gracias. Gracias, señor Freitas. ¿Alguna intervención máis? Sí, señora Fernández. Gracias, presidente. Ben, nos, por suposto, o Partido Socialista está totalmente de acordo con esta... Agora sí. Ben, o Partido Socialista está totalmente de acordo con esta proposta, porque, bueno, como xa explicou perfectamente o concelleiro, pois é algo que facemos todos os anos, que ven aquí, que é proposto polos alfombristas e que, bueno, é un recoñecemento, é unha mostra do que son os verdadeiros artífices desta festa. Polo tanto, nos imos a votar a favor. Aproveitamos este punto que estamos a falar do Corpus e que xa comezamos aí o camiño do Corpus para solicitar ao Goberno pois que, se é posible, se amplíe o orzamento para os tramos alfombrados e que se reparta proporcionalmente os cartos en caso de que haya sobrante nese orzamento entre todos os tramos que fan as alfombras. Solicitamos tamén a utilización e reposición das cámaras de vídeo
que fai anos retransmitían a procesión do Corpus. Creo que é interesante tamén que podamos recuperalas. E solicitamos tamén que se leve adiante o protocolo de fotógrafos que solicitaron os alfombristas. Un protocolo de fotógrafos onde estén acreditados, se guarden unha certa distancia coa procesión, é dicir, se manteñan un pouco as formas dentro do que representa esta festa. E despois tamén, por último, falar de que o ano pasado se encargaran 250 estandartes, saber onde están e como se van a repartir, é dicir, baixo que criterio se van a colocar. Nada máis, gracias. Gracias, señora Fernández. ¿Alguna intervención máis? Sí, señora Fernández. Ben, boa tarde a todos e a todas. Dende o BNG vamos a apoiar a proposta que se fai desde o Goberno, xa que sale de unha listaxe de propostas que se fan de cada tramo alfombrado en ese percorrido de 1 kilómetro que ten a nosa festa do Corpus Christi. Quero, evidentemente, darlle os parabéns a todas as persoas que son propostas e que van a ser honradas coa medalla de prata do Corpus, porque, ao fin e ao cabo, representan todo ese traballo que se fai nos portais, sobre todo. Casi todas elas traballan nos portais durante estes meses previos á noite que ninguén durme, e, por suposto, representan todo ese traballo que hai detrás non solamente do día desta noite tan importante, sino do deseño, da recollida do material, da preparación do material e despois tamén do desfolle os últimos días. E toda esa vida que hai tamén dentro dos portais, de recibir a xente, de falar, de contar todas as novidades que entre as persoas que están ali non se ven en tempo e se contan, e ese entusiasmo e amor por unha tradición que ben paga a pena vivir en primeira persoa, non solamente, como digo, a noite de Corpus. Pois nesta edición tamén o BNG convidou a visita a Pontareas do coordinador do Seminario de Lexicografía da Real Academia Galega, don Manuel González González, que é catedrático emérito de Filoloxía Románica da Universidade de Santiago de Compostela, para que coñezan tamén en primeira persoa esta tradición e como se vive o Corpus sin ser a noite, como digo, a maioría das persoas, ou moitas persoas galegas, o coñecen. E nos parece moi interesante que coñezan a vida a convivencia nos portais. E isto foi porque, a través da Asociación de Alfombristas, solicitaron á Real Academia Galega que se incluíra no dicionario galego a palabra alfombrista ou alfombreiro, e así foi recoñecido, e acaban de comunicar este mesmo mes, fai uns días. Entón, é bo que para asumir o significado tan importante para nós que vai ter esa palabra dentro do dicionario, comparta esas vivencias con estas persoas directamente. Quero tamén agradecer o traballo e darlle os parabéns á persoa que vai a ser homenaxeada, ben conocida por todas as persoas de Pontareas como Pequecha, Mari Carmen Pérez Pardo, e que será homenaxeada na entrega das medallas do Corpus, unha muller moi implicada na vida do Corpus, nos portais, e que como boa acolledora e anfitriona, sempre recibe a todas as persoas que nos pasamos polo seu portal na Plaza Maior, sempre cunha sorriso e sempre disposta a falar con todos e todas. Moitas grazas. Gracias a todos os grupos. En contestación a sugerencias que se fan aquí, decir que efectivamente este ano vanse por las cámaras en funcionamento, aparte desas xa existentes. Ha habido un problema de encontrar as cámaras, pero non vamos a entrar en esa cuestión, pero por fin encontraronse, vanse por en funcionamento e vais a emitir en directo, aparte dunha pantalla que se vai a pôr, en este caso, na Plaza Bugallal. Por outro lado, as aportacións que fai este goberno, tanto a todos os alfombristas, sea a cantidad fija como a cantidad variable, dependendo dos metros cuadrados, foi aprobada, foi falado cos tramos alfombristas,
desde logo, para ano seguiremos millorando esa cantidad económica. Tamén é importante recordar que este ano subiuse a aportación fija ao IPC, que non se subía desde o ano 2019. Por outro lado, polo protocolo compartimos plenamente, desde logo, o tema dos estandantes farase por petición de solicitude que fagan, en este caso, pois os peticionarios de todos os veciños deste concello. Non podo estar tampouco, estamos totalmente de acordo que se dice aquí o homenaxe que se fai a esa alfombrista este ano. Por suposto, creemos que todo que veña, que parta dos alfombreiros, pois desde logo benvido sea, somos un exemplo como corporación, pois estar ao carón e desde logo defender todos algo que é a identidade de Ponteareas como a festa máis importante, que é a festa do Corpus Christi. Vamos a proceder á votación. Votos a favor da proposta. Aprobada por unanimidade. Como segundo punto de orde do día e en base a facultades que ten esta presidencia, vamos a incorporar unha proposta de urxencia que comunicamos aos voceiros na Xunta de Portavoces, que a proposta de aprobación de estrutura de custos que ha de reser a contratación procedimento aberto da concesión do servicio do ciclo integral de agua do Concello de Ponteareas. A urxencia desta inclusión dentro do orde do día vai en base ao procedimento que ten que ser continuado, un procedimento que leva unha serie de tramitación e que, debido á urxencia dunha vez por todas de que se saque adiante o novo ciclo de agua de Concello de Ponteareas, propoño a súa urxencia, co cal vamos a proceder á votación da urxencia. Votos a favor da urxencia do punto? Votos en contra? Queda aprobada por 11 votos a favor e por 9 votos en contra. Por 8 votos en contra. Doy a palabra a señora Bautista.
Gracias, señora Bautista. Ten a palabra o señor Ucha. A ver, nós xa non esperamos nada deste goberno, evidentemente, e xa despois da exposición moito menos. Hoxe é 27 de maio de 2025. Se non me fallan as contas, as eleccións municipais foron aproximadamente por estas datas, creo que o 26 de maio do 2023. O pleno de investidura o 17 de xuño de 2023. É dicir, dentro de 20 días se cumplen 2 anos. Non vamos a por o día das eleccións, vamos a por o día de investidura, vamos a ser xustas. O día da investidura, o día que empezou a funcionar ese goberno, daquela en minoría, agora en maioría aplastante, quedan 20 días, pos 2 anos. A alcaldesa dixo en campaña electoral que o saneamento integral do Concello de Ponteareas iba a estar en 2 anos. Pensamos que eso era unha promesa electoral, desas que os partidos clásicos decides para gañar eleccións, porque logo, bueno, evidentemente, estáis acostumadas e acostumados a non cumprir as promesas electorales, pero resulta que meses despois esta organización política fixo unha pregunta neste pleno municipal sobre xustamente esa promesa electoral e a alcaldesa contestou que efectivamente corroboraba esa promesa electoral e en 2 anos efectivamente iba a estar o saneamento integral de todas as parroquias de Ponteareas. A alcaldesa ou mentía daquela ou ignoraba. Evidentemente, pola trayectoria da alcaldesa, me atrevo a decir que mentía, porque non considero que Nava Castro ignorara que eso era técnicamente imposible, económicamente inviable e ecológicamente insostible. Claro, si se pode mentir tan descaradamente á cidadanía e de forma pública, que non se poderá facer en privado? E a nos nos chama moitísimo a atención. Ponteareas no 2025, repito, ano 2025, ten case a metade da poboación sen saneamento. Podedes botar a culpa a uns, a outras, podedes decir que a depuradora fixestes vós, que non sei que o anterior era un desastre, que non sei canto, que a bella depuradora xa empezaba con problemas, podedes decir o que queirades. Pero 50 anos de democracia e sigue a mitad da poboación de Ponteareas sin saneamento. Isto é increíble. Un dereito básico, un dereito fundamental. Ponteareas en común, en precampaña electoral e en campaña electoral, percorrendo as parroquias, dixo en todas as reunións, en absolutamente todas, que non iba a prometer saneamento. Porque evidentemente é imposible unha legislatura para pôr en marcha o saneamento integral do Concello de Ponteareas e, ademais, o que explicábamos era que hai métodos alternativos de saneamento, que os vellos métodos de saneamento son insostibles, non son ecolóxicamente viables e o que están facendo é encher o noso municipio de mini depuradoras que non son útiles. Eso que non acabades de entender. Hai mecanismos para núcleos de poboación de menos de 2.000 habitantes, que son case todos, por non decir todos, os que non teñen saneamento, entendendo por núcleo de población, métodos de depuración alternativo. Se fixo, e é certo, o bipartito fixo un proxecto, redactou un proxecto para celeiros, donde se formulaban métodos alternativos que nunca se levaron a cabo. Porque o papel, repito, queda bonito, pero logo hai que executar. A nosa pregunta é clara e evidente. Primeiro, por que mentiu a alcaldesa? Estaría ben que estivera aquí a alcaldesa, non está, non sabemos onde está. Non sabemos se son motivos persoais, motivos profesionais, non o sabemos, esperemos que sean motivos persoais, porque se son motivos profesionais estarían cumplindo tamén outras das súas palabras, ¿no? que se dedicaban exclusiva a Ponteareas, pero vamos a supoñer que son motivos persoais e aí non nos vamos a meter, evidentemente. Pero, de verdade, tedes a cara de decirlle á cidadanía que estáis traballando no saneamento? De verdade tedes a cara? Comprometedevos aquí coa cidadanía.
Vamos núcleo a núcleo dicíndolle a cidadanía cando vai a ter saneamento. Fagamos un compromiso real. Pontareas en común o ten, claro. Métodos alternativos de depuración. Isto é insostible. E vos o sabedes. Evidentemente non o ibades a cumprir en 2 anos, pero que tampouco vais a cumprir esta legislatura. E o sabedes perfectamente. O sabedes perfectamente. Suso dice así, bueno, comprométete, Suso, a ver se o vais a cumplir. Comprometámonos que en maio de 2027 hai saneamento nas 24 parroquias. Comprometámonos, veña. A ver se tedes a valentía de decirlo hoxe aquí. E xa non falemos da falta de participación. E que este expediente volveu a chegar por urxencia e o informe xurídico volveu a chegar onte por correo electrónico. O sea, de verdade, non tedes a polo menos pedir disculpas e decide, es que vos da igual, vos da absolutamente igual as nosas vidas, as nosas organizacións, o noso traballo, vos da absolutamente igual. Porque o que non queredes é que participemos con todas as posibilidades. E ese é o problema. Non podemos analizar propostas se nos chegan con horas de antelación. É imposible. Basta xa. Isto é insoportable. Gracias, señor Ucha. Señora Fernández. Gracias. Ben, bueno, pois a verdade é que a mí me gustaría que a concelleira explicase cal foi o acontecemento relevante extraordinario para que hoxe veña isto por aquí con un punto urxente, non? Cando levan vostedes 2 anos traballando, pois non se entende. A verdade é que xa yo dixemos no pleno extraordinario anterior que pola súa ineficacia estábamos sentados aquí e, bueno, pois este expediente pois ven a confirmar outro tanto, non? Porque o informe xurídico é de onte o informe xurídico. Entón, vostedes que acusaban ao anterior goberno de facer as cousas a correr, así, de calquera xeito, pois a ver se poden explicar o que están vostedes traendo hoxe aquí. Entrando no asunto, na proposta de aprobación, bueno, pois chama a atención que no escaso tempo que tivemos para mirar este expediente, pois apreciamos que se fala dun modelo conservador non que non se ten previsto desarrollo urbanístico del municipio. Se vostedes consideran que Pontareas non ten capacidade para medrar urbanísticamente, pois ese é o seu modelo de vila que vostedes plasman aquí. Tamén falan de que o Concello vai a dar unha subvención anual á empresa para poder acometer as inversións. A subvención vai a ser de 500.000 euros. Non sei se ten isto falado co concelleiro de Facenda, porque sei que últimamente andaba un pouco nervioso con que non tiña cartos. Non sei como vai encaixar estos 500.000 euros. Ben, a realidade, señora concelleira, a realidade é que queda acreditado, neste documento queda acreditado a gran mentira do Partido Popular en canto ao saneamento e o seguidismo e o apoio do partido no que vostede está de ACIP. Queda acreditado porque non porque o diga o Partido Socialista, porque desgraciadamente cando un fala un cargo público, pois moitas veces iso se recolle en medios, non? Calquera de nós que faga o exercicio de teclear en un servidor para buscar sobre o saneamento de Pontareas en Navacastro, pois podrá ver noticias como Navacastro se compromete a completar en 2 años el saneamiento de Pontareas. Pero es que aún por encima dice: no solo son propuestas, ya que el PP ha desarrollado el proyecto con el que se hará realidad
el saneamiento en todas las parroquias. Eu quisiera saber cal era ese proxecto. Y sigue la noticia y dice, de hecho, apunta que los tiempos de ejecución de trabajo son relativamente cortos. Menos mal, porque xa levamos 2 anos e non levan feito vostedes nada. Bueno, pois moi ben. E a alcaldesa, nas súas propias verbas, di «Voy a resolver el problema del saneamiento en 2 años». Bueno, pois evidentemente isto foi unha gran mentira. Ademais de que van vostedes a plagar, como xa dixo o compañeiro de Pontares en Común, de mini depuradoras o noso concello, algo que é obsoleto nos tempos nos que estamos, pois, ademais, gustaríame que me explicase, aquí hai unha serie de inversións que se van a facer en saneamento pola empresa, en 8 anos, non? Nun prazo de 8 anos. E gustaríame que me explicase cal foi o criterio para establecer que uns iban no primeiro ano e outros no 8º ano. Gustaríame sabelo. De momento nada máis. A verdade é que, bueno, é un expediente que vostedes, para nós non encaixa no carácter urxente que vai neste pleno. Vostedes tiveron 2 anos e agora a prisa e correndo cun informe de onte o traen a pleno. Nada máis. Gracias, señora Fernández. Tenga a palabra o señor Bouzón. Grazas, presidente. En primeiro lugar, compre aclarar por que o BNG votou en contra da urxencia do tratamento deste asunto, e é polo motivo que se explicaron as compañeras de bancada. Unha proposta asinada hoxe mesmo que nos chega por correo electrónico pasadas as 3 da tarde. É certo que na Xunta de Voceiros se nos indicou que se ia traer isto ao pleno. De feito, lembro as palabras nas que decían que había 2 asuntos, un xa non lo mandaban nese mesmo día e o outro o día seguinte. Nin ese día, nin o día seguinte, nin daría 3 días. Chegaron as propostas hoxe ás 3 da tarde. Pero hai unha cuestión, dicía aquí a compañeira do Partido Socialista, que vostedes terían que explicar. Hai outra cuestión pola que vostedes van ter que dar explicacións, e sería interesante que atendese don Francisco Jesús, porque creo que probablemente vostede teña algo que ver nisto como concelleiro de réxime interior, porque a nos chámanos, perdón, neste caso como concelleiro de Facenda, non de réxime interior. Disculpe, xa sei que vostede cambiou de responsabilidade, aínda que siga coas mesmas funcións. En calquera caso, o que nos chama poderosamente a atención é que o informe xurídico que ven asinado do día de onte, claro, non é casual que o informe xurídico este asinado dende o día de onte. Está asinado, ademais, por unha traballadora do Departamento de Intervención que actúa como secretaria accidental. Bueno, en ausencia da secretaria titular, non a substitúe unha persoa do Departamento de Secretaría, senón que buscan outra persoa do Departamento de Intervención neste caso, pero que nos chama poderosísimamente a atención as persoas que, xa levamos aquí un tempiño e xa vamos vendo como funciona isto, e os nomeamentos desta Secretaría Accidental. Miren, normalmente o nomeamento da Secretaría Accidental, teño aquí un exemplo dos varios que houve nos últimos tempos, aclara que outorga o desempeño das funcións, que nomea a Secretaría Accidental, non podendo emitir informes xurídicos. Casualmente, hoxe estreamos Secretaría Accidental, a que lle dou a benvida, e casualmente no nomeamento das súas funcións desaparece que non pode asinar informes xurídicos. Será casualidade? Será casualidade que ninguén do Departamento de Secretaría estea como Secretaria Accidental? Ou será que vostedes tuveron que facer as súas xestións, os seus movimentos para que alguén lle asinase ese informe xurídico? Sería interesante que alguén nos explicase isto, porque isto non é unha cuestión menor, e máis, sábeno que isto probablemente vai a traer consecuencias. Polo tanto, eu o que lle pediría é que procuren non meter as traballadoras municipais nas súas chafalladas
e procuren non forzar as traballadoras municipais a que lle asinen cousas que non lles corresponde. Teñan vostedes responsabilidade e teñan vostedes respecto polas traballadoras deste Concello. Por lo tanto, non as impliquen nas súas movidas. En calquera caso, falar de saneamento é falar da gran vergoña da dereita aquí en Ponteareas, non? Porque, claro, o saneamento sabemos de onde procede, antes iba directamente as augas fecais ao río, despois construíuse unha depuradora que non era suficiente para albergar todas as augas que precisaba, e despois, bueno, pois temos ese gran balance do goberno da dereita de décadas e décadas sin saneamento. E despois, claro, bueno, xa foi comentado aquí, viñan coa gran promesa, eu traio incluso escrito, por se alguén non o crea, con aquela gran promesa de que se comprometían a tener el saneamiento en 2 años que se cumpren nas próximas semanas. Están vendo aí o da foto é un excompañeiro seu que as primeiras de cambio xa escapou do barco vendo as movidas que había. En todo caso, señor Francisco Jesús, isto a vostede falle moita gracia, pero a veciñanza que en pleno século XXI e que en pleno 2025 sigue sin contar con saneamento porque pois o goberno da dereita nunca priorizou este asunto, pois non lle fai ninguna gracia. E ademais vostedes traen aquí propostas como esta a correr, propostas que non pasan polas comisións previas, todo de urxencia, cunha proposta para aprobar algo que asinan no mesmo día do pleno, é dicir, unha auténtica chapuza, unha auténtica chapuza. E así vemos, pois, auténticas barbaridades, non? Auténticas barbaridades que nin se enteraron. Xa no pleno anterior, trouxeron aquel informe de viabilidade con erros, convocaron o pleno dun día para outro, para que a oposición non pudese avaliar aquelas máis de 3.000 páxinas de documentación, a propia empresa que xestiona o servizo tivo que lembrarlles que se realizaron obras de ampliación da depuradora e que vostedes non as estaban tendo en conta, e claro, vostedes traen aquí, sí, votase a proposta definitiva e despois presentan hoxe ese estudo igual que estaba sen modificar ese estudo. O que fan é, despois de 14 páxinas equivocadas explicando como funcionaba a depuradora antes da ampliación, engaden unha nota dicindo, bueno, como hubo obras, isto realmente xa non está así. O que queira saber como está, que busque o expediente das obras, do proxecto das obras. Isto é unha auténtica chapuza. Se aquí aprobamos un estudo definitivo, o normal é que se corrixa ese estudo e que non se presenta o mesmo estudo cunha nota dicindo, bueno, isto realmente non é así, despois de 14 páxinas explicando, e dice, bueno, isto está mal explicado, quen queira miralo, que vaya ao expediente. E non é o único erro, siguen coa falta de rigor, incluso a empresa lle tivo que explicar que vostedes pretendían instalar 25 mini depuradoras e erro tras erro tras erro, sei que se me remata o tempo, continuarei na miña seguinte intervención. Gracias, señor Bozó. Señora Bautista, ten usted a palabra. Sí. Bueno, por lo que veo, todos los grupos van un poco por la explicación del tema del informe jurídico. Bueno, yo sí tengo que pedir disculpas porque el informe jurídico se firma el último día, no tengo ningún problema. En el pleno anterior, cuando se aprobaba de forma definitiva el estudio de viabilidad económico-financiero, ahí yo expliqué el por qué traía de forma urgente, bueno, un pleno extraordinario ese estudio. Y era porque el siguiente paso era la estructura de costes que queríamos traer cuanto antes, porque aún llevaba un plazo de 20 días hábiles que hay que exponer para que puedan presentar alegaciones. Eso ya lo he dicho, eso ya se comentó en el pleno extraordinario que se hizo. Aún así, en las comisiones informativas a las que no he podido asistir, sé que se comentó de que se iba a traer la estructura de costes y que se iba a mandar por email. Sí es cierto que hubo un problema, creo que todos he sabido que la secretaria no está por motivos personales, evidentemente la sustituye otra persona en sustitución, bueno, de secretaria accidental, y no pudo hacer el informe. Es que, no sé, creo que eso se ve, ¿no? Hubo un problema y no pudo hacer ella el informe. Lo hace el asesor jurídico a última hora, pero simplemente tenía que avalar lo que aquí se traía. El informe jurídico no dice otra cosa, es una propuesta que se trae. Urgente, sí es urgente porque hay que seguir con la tramitación.
nos da igual el saneamiento. Bueno, nos da igual el saneamiento, ¿vale? Nos da igual, pero lo queremos traer. Entonces, como queremos que se haga, lo traemos urgente y lo traemos ya, porque queremos seguir con la tramitación. Si eso no es motivo suficiente para que estemos a favor de que se haga el saneamiento, pues, no sé, no voy a discutir eso, porque es la opinión de ustedes. La mía es otra, quiero seguir con el tema y voy a seguir adelante. ¿Cómo se van a desarrollar los proyectos? Yo creo que en el estudio de viabilidad ya viene cómo se van a desarrollar los proyectos, qué anualidad se va a hacer cada proyecto. ¿Cómo se escogieron? Pues yo no los he escogido. Los ha cogido la empresa especialista en este tema, no yo. Lo hicieron por criterios pues, económicos para poder desarrollar este estudio de viabilidad. Yo no le iba a interferir en cómo iban a desarrollar este estudio de viabilidad. Viene recogido ahí cómo se va a distribuir. Señora Fernández del PSOE, 500.000 de subvención. Sí, el Concello va a dar esa subvención anual. El concejal de Hacienda lo sabe perfectamente. Y se va a hacer. Lo que no voy a mentir es diciendo que la depuradora es gracias a Pedro Sánchez, como dijo usted en el último pleno. La depuradora va a ser gracias a que hay un convenio firmado por ustedes, el grupo anterior, en el que dice que la van a pagar todos los pontareanos en su recibo del agua. Por eso es porque vamos a tener la depuradora, no gracias a Pedro Sánchez. Y por mi parte nada más. Gracias, señora Bautista. Señor Ucha. Raquel, nos xa estamos acostumadas a que non nos contestedes nunca, nin... No, me refiro que, claro, cando falamos de saneamento nunca respondemos ideolóxicamente. Hai modelos diferentes de saneamento. En política, xa os explicamos varias veces, hai organizacións políticas porque pensamos diferente. Pensamos en modelos de vila diferente. Evidentemente, pois ti estás nunha organización política, ti eres unha veterana nesta corporación, non sei, 20 anos, non sei cantos levas, máis ou menos, moitos anos, non sei cantos son, xa pasache polo goberno, pasache pola oposición, e evidentemente o teu modelo de cidade sabemos cal é. E é moi diferente ao que é o noso. Moi diferente. Entón, é un modelo, pois, arcaico, neste sentido. É dicir, non está baseado na ciencia. O modelo que estáis presentando hoxe aquí non está baseado na ciencia. E non só eso, é que non lle explicades á cidadanía que, primeiro, eu agradezo as desculpas polo informe xurídico, pero tamén agradecería as desculpas á cidadanía por mentir, por decir que o saneamento iba a estar en 2 anos. Decídelle, bueno, o teu goberno, a túa alcaldesa. A túa alcaldesa. Non, a miña eu non a votei para que fora alcaldesa. Ah, tú tampouco, vale. Vale, nada, pois Raquel está no outro goberno. Raquel representa ao goberno de ACIP. Vale. No, como non sei, Juan Carlos a veces dice unha cousa e ti ahora me dices o contrario, pois xa, bueno, non sei. Aproveitade, a ver, se queredes tamén, mira, xa de facer promesas, decide a ciudadanía se va a haber papeleta de CIP ou non, que tamén sería interesante saber eso. Xa que estamos, para ver se a túa alcaldesa ou non, xa que estamos, bueno, pois a túa alcaldesa, a túa compañeira de goberno, dixo que iba a haber saneamento. Mentira. Non vai haber saneamento en xuño de 2027, non vai haber saneamento nesta legislatura e o saneamento non vai a chegar a moitos lugares, non vai a chegar nunca con este proxecto. E senón que o tempo nos dea ou nos quita razón. Moitas partes deste proxecto vai quedar nun caixón. Senón, dentro de 10 anos, acordádevos das palabras que dice hoxe Pontareas en Común. Porque, desgraciadamente, o tempo nos dá e nos quita razóns. Porque a xente está cansada disto. A xente está aburrida xa do tema do saneamento. A xente xa asumiu desde un punto de vista casi derrotista, salvo algúns lugares onde se organizaron e conseguiron o saneamento gracias outra vez máis á loita veciñal. Só se consiguen así as cousas. Como se vai conseguir o saneamento? A través da loita veciñal organizada. Non hai outro mecanismo, porque sabedes que isto un brindis ao sol. E non contrapoñedes o vosso modelo de saneamento contra o noso. Non respondedes ao modelo de saneamento de Pontareas en Común porque non vos interesa. Porque Pontareas en Común ten escrito negro sobre blanco cal é o seu modelo. E é un modelo do ano 2025, ecolóxicamente sostible e económicamente viable, e non lle vai a mentir a cidadanía dicindo que en 2 anos vai haber saneamento, porque eso é imposible. Sodes sus mentirosos. Gracias, señor Ucha.
Señora Fernández, ten usted a palabra. Ben, gracias, presidente. Se realmente, concelleira, vostedes tivesen como prioridade o saneamento, xa llo dixemos este grupo en varias ocasións, tiveran vostedes investido algo de ese máis de 1 millón de euros que recibiron do Estado sen que vostedes contaran con el, dese regalo caído do ceo. A realidade é que todo isto a min me sona a mercadeo. Eu non sei se vostedes mercadearon cos anos, pero chama a atención, por exemplo, que Ribadetea, que é unha parroquia onde xa está en marcha o saneamento, pois este contemplado para o 5º ano. Padróns, sin embargo, para o 2º ano. Bueno, pois son cousas que a verdade non se entenden, e digo, non sei de que xeito fixeron vostedes isto. O que sí é evidente é que con este documento que vostedes traen aquí, o que están poñendo de manifesto é que minten e mentiron, porque en 2 anos é imposible ter o saneamento. Aquí falamos de 8, se todo isto vai segundo o previsto. Polo tanto, esta é a gran mentira do Partido Popular e a gran mentira de ACIP que sigue o xogo ao Partido Popular. Esta é a gran mentira. Di vostede que, claro, que trouxeron isto de urxencia, pero es que tiveron 2 anos, concelleira, para traer isto aquí. 2 anos. E de repente o traen a un pleno extraordinario e agora un punto urxente a un pleno ordinario. De verdade. E despois, ainda por riba, que a min me chama a atención, é que vostede, bueno, ten a valentía de pedir disculpas polo informe xurídico, pero di vostede que o informe xurídico solo avala lo que se trae. Non, señora concelleira, o informe xurídico non é que avala o que se trae, é que o informe xurídico é o que dá fe da legalidade do que se trae aquí. Non é unha cuestión menor, señora concelleira, non é unha cuestión menor. E vostedes o que fan é comprometer ao funcionario que asina este documento. E iso é o máis grave. Non sei se por descoñecemento ou que porque vostedes o que único que pretenden é cubrir o expediente. Decir, non, si, nos en 2 anos fixemos isto. Non, vostedes en 2 anos, vostedes non, vostedes o están tapando. O Partido Popular en 2 anos comprometeuse cos veciños de Pontareas a ter o saneamento. E iso é mentira. Nada máis, gracias. Gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bouzón. Grazas, señor González. Señora Bautista, están moi ben as desculpas, nos podemos aceptar calquer tipo de desculpas, pero que non só fan falta desculpas, fan falta explicacións. Porque aquí preguntaron unha serie de cuestións, aquí non se dixo nada. Simplemente pedimos disculpas por entregar o informe xurídico tarde, pero non se dan explicacións. Non se dan explicacións de por que se procedeu como se procedeu con este informe xurídico. Porque, dende o pleno extraordinario ata onte, non houbo tempo para facer o informe xurídico. Encargouse onte, ou leva xa varios días o informe xurídico preparado pendente de asinar. Porque vostede aquí dixo, non pudo hacer el informe la secretaria, lo hace el asesor jurídico, claro, sí, lo hace el asesor jurídico, pero lo firman ambos, el asesor jurídico y la secretaria accidental. ¿Verdad? No. Non entendeu, volvo a repetir. Vostede dixo textualmente, no pudo hacer el informe la secretaria, por lo tanto lo hace el asesor jurídico. Pero o informe ven asinado polo asesor xurídico e pola secretaria accidental. Entón, o problema non está en que o informe xurídico se fixera o último día porque non estaba a secretaria titular. O problema está en que o informe xurídico necesita a asinatura da secretaria e, claro, como lle dixen antes,
a pouco que saibamos un pouquiño como funciona a organización deste Concello, xa se mira neses nomeamentos o que pasou aquí, porque é evidente nos nomeamentos o que pasou aquí. Nunca unha secretaria accidental pode facer trámites relacionados cos informes xurídicos e casualmente a primeira vez que temos unha secretaria accidental distinta, casualmente sí que pode asinar informes xurídicos. Que casualidade, si xogan a quiniela seguro que tamén lles toca este fin de semana que non hai fútbol. En fin, máis explicacións. Claro, os erros tamén hai que pedir disculpas polos erros, vai dar explicacións, porque claro, vostede dice, no, nosotros non decidimos como se va a distribuir, nosotros non decidimos nada, pero claro, quen decidiu entón que o estudo non se modificara e que simplemente se lle meta unha nota para decir, no, resulta que a depuradora xa non está así, vayan a consultar o expediente a outro sitio. Iso é que non é serio, iso é unha auténtica chapuza. Bueno, non é o único erro, non é o único erro porque, claro, vostedes que tan traballado traen o asunto, hasta incluso lendo con detemento o estudo, vemos que hasta estudo indica que a ETAP está ubicada na parroquia de Cumiar, cando para que as veciñas e veciños o saiban, a ETAP está situada, a estación de tratamento de agua potable está situada no barrio de Canedo. Vostedes din que, claro, que vostedes non deciden nada. Vostedes isto decide a empresa. Quen decide o modelo do saneamento de Ponteareas, señora Bautista? A empresa tamén. Quen decide encher o rural de mini depuradoras? A empresa tamén. Iso é unha decisión política, señora Bautista, unha decisión política. Mesma empresa o que tivo que facer foi advertirlles de que esas 25 mini depuradoras requerían saneamento. E esta é a imaxe do que pretenden facer vostedes. Encher o rural de Ponteareas de mini depuradoras. Este é o seu modelo. Esta é unha decisión política súa. Non é unha decisión de ninguén, non é a empresa. É unha decisión política súa. Polo tanto, señora Bautista, non pretenda botar balóns fora, asuman a súa responsabilidade e asuman que a gran mentira que protagonizaron, remato, vostedes co tema do saneamento en Ponteareas. Nada máis. Moitas gracias, señor Bouzou. Para rematar, gustaría, por parte desta presidencia, aclarar de que creo que os grupos, tanto BNG como PSOE, son coñecedores da complexidade de facer un estudio de viabilidade de un servicio tan vital como é de abastecimiento de agua. Ustedes comenzaron ou nos remataron. Creo que sí temos que... Eso por un lado. Por outro lado, gustaríame que non metamos aos traballadores municipais en este debate político, pero que non metamos intentando deixar unha cortina de fumo dicindo que algo aí non está ben. Vostedes tuveron no goberno, saben que como tuveron accidentales, nomeamentos accidentales, saben perfectamente, e creo que os traballadores municipais merecen un respeto de todos os membros desta corporación. A secretaria está nombrada e o informe é válido o informe do asesor jurídico. Maior seguridade jurídica non existe. Ustedes saben, e se non, saben cal son os cauces para facer calquer tipo de reclamación. Decir que regalamos 500.000 euros a nova adjudicataria cando proceda, non. Aportamos 500.000 euros dos recursos municipais para que o recibo da agua dos veciños non teña unha subida tan grande. Non como estudio de viabilidade que fixeron vostedes cando saben que tiñan escondido que escondían un incremento de recibo de agua no seu tempo. Co cal, aquí xa pasamos todos polo goberno menos o señor Ucha e non veñamos aquí a esconder. Decir de que pasa que o saneamento é unha realidade. Ribadete está ejecutando a primeira fase de 1.600.000 e vamos a seguir negociando coa Xunta de Galicia e con outras administracións para que sigan invertindo. Pero que si está máis que demostrado é que plantexamos un expediente de ciclo de agua que é o abastecimento de agua a nosas vivendas, as vivendas dos veciños, riguroso, serio, pensando realmente nos veciños, con unha inversión de 18 millóns de euros. Si estou de acordo co señor Ucha, que se vai tardar varios anos en facer este tipo de obra. Pero si é certo é que o camiño iníciase, coménzase e no 2027 habrá ejecutado moitas fases, desde logo, deste proxecto tan importante. É dicir que non había urxencia para un contrato vencido que levan anos vostedes con el vencido, que vostedes non subiron o IPC que vamos a falar agora do abastecimiento de agua da empresa concesionaria, temos unha reclamación desde o ano 2018, señor Bouzou, permítame, hai que rasgar as vestiduras e facerse moitas veces reflexións internas. Co cal, vamos a proceder a votación
do expediente número 9488-2024 de proposta de aprobación da estrutura de custes que ha de reser a contratación por procedimento aberto da concesión do servicio de ciclo integral de agua no Concello de Ponteareas. Votos a favor? ¿11 votos a favor? Votos en contra? 8 votos en contra. Queda aprobado pola maioría deste goberno. Siguiente punto. En base ás facultades que ten esta presidencia, presentamos por urxencia a aprobación da nova ordenanza reguladora de prestación patrimonial pública non tributaria polos servicios vinculados ao ciclo integral de agua. Acabo de dicilo anteriormente. A urxencia é unha reclamación que existe da empresa concesionaria Viacua, donde reclama este Concello 402.905 euros por ustedes non haber subido o IPC desde o ano 2018, co cal creemos que máis que justificada a urxencia deste punto. Pasamos á votación da urxencia. Votos a favor? Votos en contra? 11 votos a favor da urxencia e 8 votos a favor da non urxencia. Pasa a explicalo o concelleiro, o señor Represas. Boa tarde. Como decía o presidente deste pleno, traemos por urxencia este punto que é dar resposta a unha reclamación administrativa por recomendación, por suposto, dos servicios xurídicos do Concello, unha reclamación da actual empresa concesionaria do servicio de auga, que inclúe a depuración, o alcantarillado e o abastecemento, pero é unha reclamación que se remonta dende o ano 2017. É dicir, prácticamente 10 anos, ano a ano, reclamando que hai un desequilibrio no seu contrato concesional. O contrato xa moi antigo e que estamos en proceso, como acabamos de ver no punto anterior, de volver a licitar, recolle que a empresa ten que ter unha determinada proporción e equilibrio económico entre os seus ingresos e os seus gastos. Os ingresos tradúcense nas aportacións que realizamos todos os veciños a través do recibo da auga, do saneamento, e os gastos que ten a propia empresa concesionaria, que é Viacua, de todos coñecido, gastos en canto ao mantemento da depuración e o abastecemento de auga municipal. Ben, pois, dende o ano 2017 ata agora é coñecido que os gastos que na vida cotiá de todos aumentaron esos gastos. Hai un aumento dos costes salariais, hai un aumento do combustible, hai un aumento da luz, da enerxía, hai un aumento de diferentes costes directos ou indirectos que fai que haya un desequilibrio entre o que ingresa a empresa e o que gasta para manter este servicio. Ben, pois este desequilibrio recóllese no actual contrato que tense que corrixir, que despois miraremos como si se corrixe e como vostedes como goberno durante os últimos anos, no caso do contrato da basura, tráese aquí cada ano esa revisión dos prezos, pero vostedes non o trouxeron no caso do servicio de abastecemento de agua. O que ocasiona e que temos en riba da mesa é unha sanción que por indicación e por conversas que mantemos co Departamento Xurídico deste Concello, temos todas as papeletas de perdernos xuzgado. Pero non o perde o goberno, o sea, o perden todos os veciños, porque iso repercute directamente no recibo. E ora, adebedamos o que reclama a data actual, como decía o presidente, era fai un ano de 400.000 euros, pero se nos poñemos neste ano 2025 alcanza xa o $500.000 de euros que endebedamos porque hai un desequilibrio concesional. $500.000 de euros, que creo que vostedes que foron goberno aquí durante 8 anos e que incluíron os anos 17, 18, 19, 20, 21, 22, o sea, que fixeron con esas reclamacións? Porque estaban aquí, no Concello, no caixón, todas metidas. E que querían? Como vai pasar agora? Que agora estamos obligados a subir a tarifa, pero temos que subir a tarifa un 25% de golpe. Porque vostedes podían facelo de forma gradual.
Como se fai na vida cotiá de cada un. Pero non, deixaron po que veña. Así, balóns fora. Eran uns expertos niso. E agora preguntarán por que ven por urxencia. Home, claro, por suposto que ven por urxencia. Porque queremos solventar canto antes este problema. Que al final vai a repercutir no bolsillo de todos os veciños. Porque ahora dirán, no, culpa vosa, mira, é o goberno que subo o recibo de agua. Mira, perdón. Este goberno actúa con responsabilidade. E subo o recibo da auga o mínimo indispensable para non ir ao xulgado e pagar o medio millón de euros máis os intereses e máis a sentencia, e todo. Todo incluído. Todos, por responsabilidade, por iso traemos aquí este expediente. Porque, repito, que fixeron vostedes desde o ano 2017 ata agora? Ata que gobernaron no ano hasta 2023. Que fixeron? Trouxeron aquí ese recoñecemento cando sabían que era legal e cando sabían e practicaban o mesmo procedimento noutro contrato de equivalencia como é o contrato de lixo. Para unhas cousas sí, pero para outras non. Fixeron tamén como recibo da basura. Cora dicen, claro, o PP subiu o recibo. Claro, pero vos tiñan unha indicación do goberno de España dentro do ano 2022 que lle deron 3 anos de plazo para subilo. Pero dixeron, non, que suban o que veñan. Os que veñan, que suban. Casi vamos a dicir que é culpa deles. Tamén, balóns fora. Diso son uns expertos rotundos. Entón, simplemente traemos ao pleno desta corporación o recoñecemento desa reclamación da empresa Viacua para garantir o equilibrio concesional que non escolle o goberno. O goberno ten unha actitude responsable de cumplir o que está no contrato, que é responsabilidade dos que gobernan en cada momento. Cumplir o que está firmado. Non incumplir o que está firmado. Porque se incumplimos, entón vamos a exigir as responsabilidades a vostedes por non facelo antes. Ben, por tanto, traemos ao pleno desta corporación a aprobación da modificación da ordenanza ocasionada por incremento dos custes salariais do servicio de abastecemento. E tamén aproveitamos, porque como ten que ser, ao modificar a ordenanza, tamén temos que recoller uns asustes xurídicos en canto a terminoloxía, xa non unha tasa, unha prestación patrimonial, entón aproveitamos tamén para introducir esos cambios. E polo momento, nada máis. Gracias, señor representante. Ten a palabra o señor Ucha. Francisco Jesús, no, como era, señor Represas. No, que había que chamalo de usted, me dixecho outro día. Señor Represas, sabe vostede cando chegou este expediente á oposición? O sabe? Pregunto, estou preguntando. Non sabe? Vostede non sabe cando chegou este expediente á oposición. Queres que yo diga eu? O concelleiro de Facenda me fixa a mirada, pero non me dice nada. Chegou hoxe, te vou a decir a hora exacta, te vou a decir a hora exacta. 3:15:04. Son as 21:09 e este pleno comezou ás 20:04. ¿Vostede de verdade pensa que isto é admisible nunha sociedade democrática? Os grupos da oposición recibimos un expediente con 32 documentos ás 3:04 da tarde do mesmo día do pleno. Sodes insoportables. Democráticamente falando, sodes insoportables. Solo vos interesa o poder polo poder. Solo vos interesa o poder polo poder. E ese é o problema. Nos xa explicamos varias veces. Evidentemente o Partido Popular representa a hegemonía. Iso é evidente. E aquí está unha organización política que non representa a hegemonía e que intenta representar un modelo de vida acorde ao 2025 cumprindo os dereitos humanos en todas as súas versións. E nós o que defendemos é a municipalización do servizo.
O Concelleiro de Facenda o que está tratando de expoñer hoxe é a normalización dos chiringuitos das multinacionais. Sí, porque as multinacionais se lucran de forma millonaria grazas a dous conceptos. Por un lado, a explotación de traballadores e traballadoras e, por outro lado, a expropiación de recursos públicos. Vostede me chamaba outro día comunista. E nos publicamos un vídeo pouco de risa para ridiculizar os argumentos que vostedes ante esta organización política, que é chamarnos comunistas. E unha compañeira que mirou ese vídeo me decía: ellos son comunistas de los millonarios, porque siempre reparten, pero entre los millonarios. Y digo, pues igual hay que explicarle a ciudadanía esto, ¿no? Igual hai que explicarle á ciudadanía que o neoliberalismo, que é o que sodes vos, neoliberalistas, o que pretende é repartir bens públicos entre unha minoría, entre unha multinacional que ven a Ponteareas a levarse un contrato millonario grazas aos nosos impostos e ao esforzo dos seus traballadores e as súas traballadoras. Cando hai un problema, quen fai a depuradora? O Estado. Os recursos públicos. Cando hai unha obra grande, quen fai as obras? O Estado, os recursos públicos. Cando hai unha avería grande, quen fai as obras? O Estado, os recursos públicos. Cando hai que levantar a Plaza Bugallal para recolocar toda a estrutura de debaixo da Plaza Bugallal, quen paga? O Estado, os recursos públicos. Quen se lucra de eso? A empresa. Somos gilipollas. Somos gilipollas. Cos nosos impostos pagamos chiringuitos. Porque como somos gilipollas, e non podemos gestionarnos, logo vendemos que hai que subirlle a tarifa á cidadanía porque é unha obligación, es que non podemos facer outra cousa, e va por aí vostede dicíndolle á cidadanía, aos veciños e as veciñas, perdona, tal, a ver como lo podemos arreglar, porque vostede ten mil caras. La rabia para arriba, Francisco Jesús, para arriba, eso aprendín eu na rúa, la rabia para arriba. Reclámelle vostede a quen ten que reclamarlle, municipalice o servizo e coloque o ciclo integral de auga en mans da democracia. Isto sí é unha dictadura. É a dictadura das multinacionais, que veñen aquí a esquilmar recursos públicos. Señores de traxe e corbata en grandes capitais a esquilmar recursos públicos de veciños e veciñas de Ponteareas, que pagamos as nosas facturas religiosamente cada 3 meses e nos esquilman os nosos cartos e estamos dando un beneficio multimillonario e vostedes non facedes nada porque vostedes sodes eso, porque esas son as mesmas empresas que financian campañas electorais, son as mesmas empresas que financian medios privados, son as mesmas empresas que vos colocan en un lugar e en outro, por eso sodes dóciles con elas, porque sodes elas, porque é un entramado corrupto neoliberal que o que fai é esquilmar as clases traballadoras. Eso que sodes. Eso que sodes. E vostede, Francisco Jesús, ten moita trayectoria nisto. Vostede é un siervo del capital, aspirando un posto que lle permita vivir con comodidade e pisando moqueta toda a vida. E iso é o Partido Popular. Un entramado criminal, e non o dice Ponteareas en Común, os dicen os juzgados. Un entramado criminal. E ese é o problema, que lle estades dando o servizo da auga ás grandes multinacionais. A solución de Ponteareas en Común é moi sinxela: municipalizar o servizo. Yo decimos ao goberno actual e yo decimos ao goberno anterior. Hai que ter valentía, quitarles os chiringuitos ás empresas e poñer os servizos públicos en mans da xente. Eso é a verdadeira democracia. Gracias, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Gracias, presidente. Ben, señor concelleiro, eu non sei se vostede leo o borrón ou non. A verdade é que non o sei, pero aquí neste punto é que eu non salo do meu asombro. Di vostede que é urxente, isto é urxentísimo, traelo hoxe, pero isto ven do ano 2017. A ver,
Como se entende isto? É urxentísimo e vendo ano 2017? Que fixo vostede en 2 anos que estivo aquí entón? Se tan urxente? Porque, claro, aquí vostede o di nesta proposta tan maravillosa que nos trae hoxe. A actual entidade concesionaria do servicio ven reclamado dende o ano 2017 e con carácter anual. É dicir, que vostede xa tuvo 2 reclamacións, según di aquí vostede. Pero o máis grave de todo iso é que vostede non é capaz de explicar que acontecemento extraordinario houbo para que vostede traia aquí este punto por urxencia. Porque temos as normas para cumprir. E o regulamento o que di é que os puntos de carácter urxente se traen cando hai un acontecemento extraordinario. Cal é ese acontecemento extraordinario, concelleiro? Cal é? Ningún. O máis grave de todo isto, señor concelleiro, como lle dixo o compañeiro de Pontareas en Común, este punto vostedes o remitiron por correo electrónico pasadas xa as 3 da tarde. Lle vou a decir unha cousa. Artigo 31, búsqueo, que igual o atopa. Artigo 31. A consulta dos expedientes electrónicos realizarase por medios electrónicos que estarán debidamente habilitados para calquer concelleiro ou concelleira, para que teña acceso inmediato. Ben, di, unha vez convocado o pleno, os expedientes de asuntos a tratar deben estar completos e a disposición de todas as concelleiras e concelleiros. E di, os expedientes urxentes, que vostede trae aquí, facilitaránse completos cunha antelación mínima de 6 horas antes do pleno. Vostede non cumpre as 6 horas antes do pleno. É imposible que nós vexamos este documento sen ter nin sequera esas 6 horas. E máis, é que é ilegal. E solicito que conste en acta. Solicitamos a retirada deste pleno porque é ilegal. Isto non se pode votar. Concelleiro, vostede me ten que notificar de xeito electrónico. Me ten que notificar de xeito electrónico, non por un correo electrónico. E me ten que dar acceso ao expediente al menos con 6 horas de antelación. Vostedes o único que fan é coartar a nosa participación. E o problema é que non coartan a participación do Partido Socialista como entidade, coartan a participación de todos os veciños e veciñas a que nós estamos aquí representando. Iso é o grave de todo isto. Polo tanto, señor concelleiro, faga vostede as cosas ben, xa que presume tanto, e vostede tan capaz, xa se ve aquí que vostede é moi capaz, que nin sequera é capaz de convocar un pleno tal e como corresponde. Polo tanto, solicitamos a retirada deste pleno, deste punto, perdón. Gracias, señora Fernández. Ten a palabra. Ten a palabra o señor Bozo. Grazas, presidente. Señor Francisco Jesús, vostede viu aquí a facer unha actuación absolutamente impresentable. É impresentable que vostedes traian isto ao pleno da forma que o traen, coa soberbia que o presentan no pleno e despois de todo o que se acaban de decir as compañeiras e compañeiros de bancada. Vostedes fálanos dunha urxencia, parece que foi algo que apareceu nesta semana e claro, menos de 5 horas de antelación para nos avaliar toda esta documentación. Claro, a cuestión é que a pouco que rasquemos, nas poucas horas que tivemos, vemos que este expediente abriuse o 25 de outubro do ano 2024. Outubro, novembro, decembro, xaneiro, febreiro, marzo, abril, maio, 7 meses. 7 meses. E se isto, despois de 7 meses, hai que traelo a este pleno con 5 horas de antelación,
iso demostra cal é o seu respecto non a estes grupos políticos, senón á veciñanza. Vostedes o que queren é darlle todo unha patada pa diante, sacalo, sabemos que temos maioría, todo pa diante e danos igual. E non é só unha cuestión do Partido Popular neste caso, é unha cuestión de outros grupos que estaban noutro momento na oposición, criticaban con moita rotundidade estes actos, estas formas de proceder, e agora actúan de forma totalmente sumisa, e xa non só sumisa, sino acompañando e aceptando que se fagan estas cuestións. Hoxe, precisamente, ostenta a presidencia deste pleno tamén de forma accidental o señor González Carrera. Ten a oportunidade de demostrar todas esas afirmacións que vostede fixo aquí durante tanto tempo pedindo respecto aos grupos da corporación. Se vostedes son capaces de demostrar respecto ao conxunto da corporación, retiren isto da orde do día, retíreno para que poidamos avaliar esta situación, para que poidamos tratala nunha comisión informativa e para que poidamos facelo polos cauces que democráticamente corresponde. Porque non é decente, non é presentable que vostedes manden isto ás 5:05 da tarde, recibiu neste caso o noso grupo, o portavoz neste caso, non sei se recibiron os demais portavoces a mesma hora, pero eu recibino ás 3:05 da tarde con un correo electrónico. Isto, señor Francisco Jesús, isto é algo, como xa lle decía, impresentable. Porque, ademais, claro, dicía antes que o expediente abriuse en outubro, pero que, ademais, é tan urxente que vostedes isto xa o tiñan previsto, porque xa na consulta pública que vostedes fixeron no mes de xaneiro fixeron a consulta pública, xa prevían isto. Entón, cal é a urxencia? Por que isto non pode ir a unhas comisións informativas? Por que isto non se pudo ter tratado antes ou non se pode tratar nunhas semanas? Por que? Cal é o motivo? Porque, ademais, mire, como dicía antes, o pouco que pudemos ver, claro, o informe da intervención é de data 27 de maio, hoxe mesmo. Resulta que a providencia da alcaldía é do 14 de abril, é dicir, pasou un mes e unhas semanas. E o que di o informe de intervención, o que advirte, é que nun mes e unhas semanas non dá tempo a analizar toda esta documentación. Advirte que as apreciacións que fai, as fai con toda a cautela porque non dá tempo a nun mes e medio analizar toda esta documentación. Entón, como pretenden vostedes, tendo uns informes que din que nun mes non dá tempo a analizar isto, como pretenden vostedes que nos analicemos en menos de 5 horas? Como pretenden vostedes que o fagamos? Xa o sabemos. E que o que pretenden precisamente é que non o fagamos. Vostedes dalle igual o que digamos. Vostedes veñen aquí, contan a súa película, o seu relato, veña pa diante, titular mañán nos medios de comunicación. Hoxe, casualmente, non teñen aquí a ningunha persoa de prensa, pero senón xa teñen aquí foto preparada, nota de prensa preparada, e propaganda e máis propaganda. Falan aquí, ademais, de axustar, de modificar, de que tuveron que facer axustes. Os informes dino claro, trátase dunha nova ordenanza, non se trata de facer unha modificación, de facer un axuste, trátase dunha nova ordenanza que vostedes xa tiñan previsto, vostedes nesa consulta pública que sacaron no mes de xaneiro xa tiñan prevista. Entón, onde está a urxencia das últimas horas para traer isto aquí a correr ao pleno? Nos insistimos, retiren isto da orde do día, abordémolo coa cautela que isto require, co consenso ou, cando menos, coa posibilidade de analizar toda a documentación como isto require. Dicenlle, ademais, os propios informes, tanto de Tesorería como de Intervención, alertan de incongruencias, bueno, xa non só relativas ao IPC, con moitas outras cuestións, falta de tempo, incongruencias, é o que din os informes. Xa non entramos no estudo económico que fai a propia empresa que xestiona a auga, xa non entramos en que a propia empresa sexa a que faga ese estudo económico, pero é que os propios informes das persoas traballadoras deste Concello lle din, non lle di o BNG, non lle di o Partido Socialista, non lle di Pontereas en Común, as propias traballadoras lles din que un mes e pico non é tempo suficiente. Por lo tanto, 5 horas non é tempo suficiente para analizar isto. Nós non imos a entrar máis en profundidade, entraremos, se vostedes están de acordo en retiralo e abordalo coa serenidade que isto require, e polo de agora nos insistimos, propoñemos que se retire isto da orde do día e que se aborde
co trato que isto merece e co respecto que a veciñanza que representamos aquí, que as veciñas e veciños de Ponteareas merecen. Gracias, señor Bouzón. Ten a palabra o señor Represas. Sí, todos os veciños pudieron participar na xestión desta reclamación coa consulta pública que se fixo durante o mes de decembro. Non se recibiu ningunha alegación a esa consulta pública onde vostedes tamén puideron participar, tampouco participaron, estarían de acordo, supoño. Mire, señor Bouzó e señora Fernández, dice que son un impresentable. Eu digo, bueno, se critica por facer cousas, pois esa crítica está ben. O problema é cando critican por non facer nada. Que é o que facían vostedes? Nada. Porque vostedes, dentro do ano 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, que fixeron? Nada. Claro, entón aí, nós da oposición non podemos sabelo, porque estaba todo metido nun caixón, non fixeron nada, non amosaban ningún tipo de documentación, ni daban de resposta a esta reclamación. Ora este goberno dá resposta á reclamación para evitar que as consecuencias sean maiores, porque a día de hoxe reclaman os €500.000 que se di moi rápido, €500.000, entonces, claro que é urxente dar resposta a isto, Este goberno quere xestionar traballando, esa é a diferencia entre vostedes e nós, nada máis. Gracias, señor Represas. Señor Ucha, ten usted a palabra. Non agardaba a resposta, xa estamos acostumadas, desgraciadamente. Molestalles a democracia no seu sentido ético, crítico e profundo, non? A vostedes só lle interesa a democracia de voto cada 4 anos, porque máis ou menos a podedes controlar. É certo que sodes bastante vos e boas en maquinaria electoral, evidentemente tedes todo a favor, porque tamén despois, claro, hai que pagar, non? Todos esos favores, pero, bueno, facedelo ben. Facedelo ben, especialmente en Galicia, o facedes moi ben, non? Hai moitos libros que falan desto, non? Incluso series que falan desto, de como o Partido Popular integrou a sociedade galega, e é certo que o fixo ben, non? Pero non dá resposta aos argumentos de Ponteareas en Común porque non interesa. Non interesa unha discusión, un debate político de alternativas, porque vostedes sabedes que nestos temas a oposición, a única oposición é Ponteareas en Común. E iso o sabedes, porque vos, certo, isto é evidente e é lógico e é público, tampouco estamos aquí dicindo nada novo. O Bloque e o PSOE apostan por este modelo de privatización de servizos públicos en determinados casos. É lexítimo, pero Ponteareas en Común non. Ponteareas en Común ten un eslogan que é todo o poder para o público. Porque esa é a verdadeira democracia. E o Partido Popular ven aquí outra vez máis a defender eso. E isto é difícil, por eso é tan necesarias as voces como a de Ponteareas en Común. Porque por moi insignificantes que podamos parecer, por moi insignificantes que poda parecer ter un concelleiro nesta corporación, colocamos debates, ou polo menos intentamos colocar debates que de outra forma sería impensable. E iso é interesante. Ojalá algún día podamos colocar estos debates e estas realidades desde un goberno. Ojalá, porque creo que a xente de Ponteareas en Común merece a oportunidade de poder gobernar. Para demostrarle a cidadanía, incluso a cidadanía que agora mesmo está moi en contra do que podemos decirnos, de que estas son as medidas que van a favorecer o seu día a día. Nos fallamos na comunicación política, evidentemente, non somos capaces de chegar a todos os lugares que temos que chegar. Non somos capaces incluso de que nos sepan que existimos. Nos o intentamos, como formigas, porta a porta, reunión a reunión, asamblea a asamblea, e nunca, jamás nos doblegamos ante poderosos. Jamás. Nos non vamos a comprar periódicos, nin vamos a pagar noticias, nin lle vamos a decir a G.P. o que quera que digamos. Non lle vamos a decir.
nos vamos a decir o que nos consideramos oportuno. Si nos queren publicar, que nos publiquen. E se non nos queren publicar, que non nos publiquen. Nos seguiremos con o noso traballo. Pero por eso somos tan importantes. De verdade que cando aparecen estes debates, eu me sinto tremendamente orgulloso, a pesar de todos os pesares, a pesar das dificultades que ten estar hoxe aquí, me sinto orgulloso de poder representar esta organización política, porque é das mellores cousas que me pasan na vida. Poder representar as ideas xustas, as xentes generosas e as xentes que xamais se doblegan ante o poder. E nesta corporación non todas as organizacións políticas poden decir eso. E nós seguiremos aí. Jamás nos doblegaremos o poder. E todo o poder para o público, porque eso significa todo o poder para os dereitos humanos e todo o poder para a xente que mañá en Pontareas, veciños e veciñas se van a levantar para outra vez erguer as súas vidas e que moitas veces o pasan mal por políticas como estas. Nos seguiremos a pesar da vosa indiferencia. Gracias, señor Iñorucha. Rogaría aos todos os concelleiros que respetemos os tempos para non ter que intervir, porque entendo que temos suficiente tempo e, aparte, que, desde logo, a cordura estea por encima deso. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, señor Francisco Jesús, non trate de ocultar a súa incompetencia con vehemencia ni con ese estado alterado. Faga as cousas ben, cumpra coa legalidade. É o que se espera de vostede como concelleiro. Faga as cousas ben e cumpra coa legalidade. A cuestión é clara. Van a retirar este punto da orde do día ou non? Hoxe o presidente accidental, o señor Juan Carlos Carrera, ten a capacidade de retirar este punto da orde do día. Que vai facer? Hoxe ten a oportunidade de amosar aquí se, como vostede di, a CIB non é o Partido Popular ou se vamos a seguir tragando con rodas de muiño. Esa é a cuestión. Este expediente non hai por onde collelo. Pola súa prisa, por non facer as cousas ben. Nada máis. Gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bouzó. Ben, señor don Francisco Jesús, a verdade é que coa vehemencia e coa soberbia que vostede utilizou na primeira exposición, na segunda foi vostede bastante máis suaviño. Nin siquiera agotou o tempo, acabou moi rápido, non dixo prácticamente nada. Será porque non quere contestar ás cuestións que aquí se lle din? Vostede quere vender o seu relato, contarnos aquí a súa película, e, bueno, pois como total saben que teñen a maioría, pois iso xa está, porque aquí pois a democracia e a participación dalles exactamente igual. Miren, nos, efectivamente, vostede dixo que isto saliu a consulta pública, xa o dixera eu na miña intervención, isto saiu a consulta pública, non se advertíramos aquí, abordando este asunto, que vostedes prevían facer esta suba da taxa da auga, pero vostede di que non participamos na consulta pública, claro. Nos, tendo en conta que somos representantes da ciudadanía, que estamos nun órgano colexiado como é o Pleno, nos demos por feito, craso erro, e xa pois, nos servirá para aprender, demos por feito que os membros da corporación participarían nesta toma de decisións como habitualmente pasa. Evidentemente, comprenderá vostede que nós no mes de decembro non pensábamos que vostedes foran a actuar dunha forma tan impresentable de presentar isto con 5 horas de antelación. Entende vostede por que nós non participamos? Porque o proceder normal era que nós recibísemos isto con máis de 15 días de antelación, convocados a unha comisión informativa, que nesa comisión informativa fixésemos as nosas consultas, fixésemos as preguntas que houvese que facer, vostedes pudesen facer aclaracións, e posteriormente pois convocaríase o pleno e isto traeríase. Falamos dun proceso de 15 días que vostedes fulminaron para resolver en 5 horas, e supoño que en 5 horas porque
a traballadora tería que marchar para a súa casa, que se por vostedes fora, se puidesen facelo, entregaríanlo aquí no pleno e xa ni siquiera as 5 horas nos darían. Porque, mira, vostedes sigue contando a súa película, que vostedes isto traen de urxencia porque queren xestionar traballando. Non, vostedes non queren xestionar traballando, vostedes o que queren é cargarse a participación porque lles estorba. Xa dixeron aquí a vostedes, estórballes a democracia. Porque dígame vostede utilizou esa expresión, xestionar traballando. Dígame, en que impide a participación política xestionar traballando? Que pasa? Que se isto fan con tempo non é xestión, non é traballo? Ou é que vostedes só traballan así, a golpe de improvisación, de darlle pa diante, de chegar a un pleno, de aprobalo, votar e que nadie poida decirnos nada porque nin siquiera nos dan tempo a analizar a documentación? Esa é a súa forma de proceder. Por lo tanto, miren, nos insistimos na nosa proposta, da cal aínda non se pronunciou ninguén. Retiren isto da orde do día, abordémolo coa cautela que é necesaria, tráiase a un pleno ordinario, tráiase un pleno extraordinario que vostedes están habituados pero deixen, por favor, que a participación política poida ter cabida neste salón de plenos, nesta corporación e non sigan amordazando a democracia en Ponteareas. Nada máis. Gracias, señor Bouzón. A verdade é que retirar isto do orden do día para nós sería unha falta de responsabilidade. Pero vou dicir por qué. O seu propio subconsciente traicionou-nos. E usted, oratoriamente, hai que reconocer que se envolve bastante ben. Porque reconoce que estamos facendo o mismo que facían vostedes. Entonces, a verdade que o subconsciente aí traicionou-nos. Porque a veces cando se dice unha cousa e cando vimos de formar parte dun goberno como vieron vostedes, a verdade é que debían explicar aos veciños porque do ano 2017 vostedes non trouxeron isto pleno tras pleno. Pero si trouxeron o 2016, cando o IPC era negativo, entón dixeron que lle baixaban o recibo de agua aos veciños. Populismo. Iso é a realidade. Por que non trouxeron o 17, o 18, o 19, o 20, o 21, 22, 23? Iso é unha realidade. E o que si é certo é que inténtase dicir aquí, non vou entrar no tema da participación, que vostedes en eso saben que como bandeira polo menos lévano bastante ben. Na realidade mirouse os últimos 8 anos. Pero que aquí hai unha reclamación da empresa concesionaria Viacua, que é a empresa que nos cobra os recibos trimestralmente, que podremos discutir o que queiramos, pero a realidade é que o IPC anual sabemos todos cal é, e a realidade é que nos reclama a fecha do ano pasado 402.000 euros, que temos outro ano encima. Esperamos outro mes máis. Iso o que queren vostedes, afogar este goberno. Pero nós non é a forma de entender como debemos, desde logo, traballar. Nós estamos hoxe facendo un acto de responsabilidade porque estamos restablecendo a legalidade de algo que vostedes non fixeron. Iso é unha realidade. É unha realidade. Durante 8 anos vostedes pasaron totalmente deste tema. E deben dicirlle aos veciños que o recibo que van a recibir nos próximos meses a subida é porque vostedes non fixeron o traballo. Ben feito. Iso non hai máis que tal. Dicen vostedes e poñen onde os informes. Os informes están todos. E eses informes están máis que claros. É aplicación do IPC, según un contrato. Por que traían vostedes o da recollida de residuos sólidos como ven agora, vai vir ao seguinte punto durante todos os anos e non traían este? É que esa é a realidade. Aquí podemos cada un facer a intervención que consideremos oportunos, pero a verdade é que os números son os que son. Veñen vostedes aquí a decir que vamos a sacar e volven outra vez. Mire, vamos a ter un novo contrato de ciclo de agua, como dice a tesorera, que aí sí que hai que revisar a tabla de precios, con unha inversión de 18 millóns de euros para saneamento. E iso vai ser unha realidade. Eu entendo que lle molesta. Eu entendo que vai contra os intereses legítimos seus de intentar chegar novamente ao goberno. Pero nós seguiremos traballando en esa línea. Co cal, procedemos á votación. Primeiro, a retirada de orden do día, a petición tanto a portavoz do Partido Socialista como do BNG. Procedemos á retirada do orden do día. Votos a favor da retirada? Votos en contra da retirada? 10 votos a favor, en contra da retirada, 9 votos 9 votos a favor da retirada, 10 votos en contra da retirada. Queda por cal rechazada. Procedemos á votación do punto expediente 8890, aprobación da nova ordenanza reguladora de prestación patrimonial pública tributaria polos precios vinculados ao ciclo integral de agua. Votos a favor da aprobación? Votos en contra? Abstencións? 10 votos a favor, 3 votos en contra e 6 votos abstención. Queda por cal aprobada. Pasamos ao seguinte
punto do orden do día, que é revisión de precios do contrato de concesión para a xestión indirecta do servicio de recollida e transporte de refugallos sólidos urbanos, xestión do punto limpio municipal e limpieza da vía pública do Concello de Ponteareas. Ten a palabra o señor Cao. Ten a palabra o señor Represas. Traemos, ahora neste punto, a revisión de precios neste caso, en vez do contrato do servicio do ciclo de auga, pois o contrato do servicio de recollida de recollida e de transporte de refugallos sólidos urbanos e xestión do punto limpo municipal e limpieza viaria do Concello de Ponteareas. Ben, todos os anos ven este expediente por as diferentes variacións que se van producindo no IPC en relación ao contrato que teñen firmado a empresa gañadora da licitación FCC co Concello de Ponteareas. Recóllese esta posibilidade de revisión de precios de forma anual. É algo que se ven facendo todos os anos, neste caso corresponde para este ano 2025 unha revisión, un incremento do custo de servicio de 28.841,71 e a retroactividade dentro do ano 2024 coa cuantía de 31.463,68, o que suma un total de unha revisión de precios ao alza de 60.000 euros. Consta, aí xa se contemplou esta cuestión no orzamento municipal aprobado, esta posibilidade de incremento, hai partida presupostaria e afrontarase en tempo e en forma unha vez que este aprobada neste pleno. Nada máis. Gracias, señor Represas. Ten a palabra o señor Ucho. Madre mía, ata o alcalde en funcións lle dá palabra ao concelleiro que non era, claro, que era bastante lógico que quen defendera esta proposta fora o concelleiro. E claro, vos organizade como que irades, pero non nos vendades aquí que cada quen tenga a súa área, porque o señor Cao va a haber que pedir comparecencias para que fale. A ver se despois, polo menos, na súa comparecencia fala él. Claro, a ver se polo menos fala él na seguinte comparecencia. Nas comisións informativas sí que é certo que falou él, pero bueno, leo aí un papel que traía e logo, pois as respostas foron as que foron. Non, hai un gicho aí abaixo que gestiona o tema. Básicamente, ¿no? Ese é a política do Partido Popular. Hai perfiles dentro do Partido Popular e o señor Cao representa evidentemente un perfil claro, ¿no? Que son necesarios para todo ese entramado do que falábamos antes. Necesitan aos señores Cao nese entramado. A data de formalización deste contrato foi o 18 de decembro do 2006. Ao inicio da prestación, o 2 de xaneiro do 2007. A duración do contrato eran 16 máis 1. O contrato foi prorrogado e técnicamente finalizaba o 1 de xaneiro de 2024. Pero sigue prorrogado. Outra vez máis, un servizo privatizado para unha élite empresarial para beneficio das multinacionais. Unha pregunta que hoxe non está a alcaldesa, pero non sei se vos acordades que isto xa viu a pleno e falamos de como a alcaldesa, por un capricho persoal, cogestor, coordinador, gerente do Eixo Atlántico, renunciou a todo o traballo feito polo Eixo Atlántico para este contrato, ou para este servizo. Non sei se vos acordades desto. Non sei se te acordas, señor Cao, que a alcaldesa truxo aquí romper co Eixo Atlántico e perder todos esos cartos, enterrar todos os cartos que o anterior goberno gastara no convenio co Eixo Atlántico, porque ela ten un capricho persoal con esa persoa. Porque esa persoa insultou en medios de comunicación, dixo unhas palabras da alcaldesa que non lle sentaron ben, e entón a alcaldesa dixo, non, sí, moi ben, vale, pois aquí mi poder. Os veciños e veciñas de Ponteareas pagan o capricho persoal da alcaldesa, unha vez máis, a alcaldesa aos 90.000 euros. A esa alcaldesa. Que pena que non estea hoxe aquí. Pero claro, este contrato que foi prorrogado varias veces, nos xa fixemos as preguntas oportunas, xa falamos de como se revisaban os precios, pero que curiosamente no ano 2015, e o falamos na comisión, pero a resposta foi a que foi, no ano 2015, no pliego de condicións,
viña unha caducidade dos materiais, verdade? Unha proposta de caducidade dos materiais que a día de hoxe siguen sin renovar. Para que a xente nos entenda, os contenedores, os dispositivos de recollida e demais que a empresa se compromete a financiar, teñan que ser renovados aos 8 anos. Pasaron 10 anos e seguimos cos contenedores como seguimos. Calquer veciño pode observar. E o señor concelleiro vai dicindolle aos veciños e ás veciñas que es que claro, es que non hai contenedores para cambiar, es que están rotos pero non se pode hacer nada. Esa é a política do Partido Popular. Mentira, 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 para seguir sostendo o chiringuito das empresas. O señor Cabe responde sin micro, pero con micro non. Eso é curioso, canto menos é curioso. Nos preguntamos se o Concello fixera as inspeccións correspondientes que se indican no pliego de condicións. Tamén preguntamos se se cumplía coa cláusula no pliego de condicións que indica que ten que haber un traballador ou traballadora do Concello que fiscalice este contrato. E o señor Cabe non nos dixo nada, nos dixo que había un señor aí no departamento que tal, pero oficialmente seguimos sin sabelo. Seguimos sin sabelo, oficialmente. Curiosamente, cando o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista trouxeron esta prórroga anos atrás, a CIP votou en contra. É que o da CIP é tremendo, O da CIP é de quitarse o sombreiro, tío. Que capacidade, tío. Que capacidade. Que maestro, Juan Carlos. Que maestro eres do camaleonismo, tío. De decir unha cousa e a contraria en cuestión de meses, en cuestión de semanas, en cuestión de anos. A túa trayectoria demostra claramente que a túa palabra vale o que vale o paso dunha semana, máis ou menos. Xa non falemos de cousas máis profundas, Xa as cousas merilladas e públicas. Esa é o que vale. Pero que ademais o Partido Popular que votou a favor falaba nese pleno, recriminaba ao Bloque Nacionalista Galego e ao Partido Socialista que non municipalizaran o servicio. O Partido Popular, o neoliberalismo duro contra a economía, vamos a chamarlle, non sei, non me quero meter cos compas de bancada. Pero é curioso, tío, que ao final, cando estades nun lado decides unha cousa, cando estades noutro lado decides o contrario, pero aquí o servizo sigue privatizado, ¿no? Que é o que lle interesa á cidadanía. E volvedes a traer unha proposta para actualizar os prezos e para que as empresas sigan gañando moitos cartos, non cumplides co que dice no pliego de condicións e tampouco dades resposta en que estado está o expediente da nova xestión deste servizo. Claro, non sei se isto ten que responder Francisco Jesús ou o señor Cao, porque claro, o 27 de decembro de 2023 estabades trabajando en ello. Como sois tan eficientes, seguro que aparece por urgencia en algún pleno destos. Ao mellor dentro un par de meses, o mes que ven, aparecerá por urgencia aí. 20 meses despois, aparecerá por urgencia. Pero non pasa nada. E nada, seguimos sin un estudio sosegado e non comprado de cal é a forma máis eficiente de xestionar este servizo. Pontareas en común o ten claro. Municipalizar. Municipalizar. Non nos vamos a cansar de decirlo. Municipalizar. Porque non somos gilipollas. Porque as administracións públicas non son gilipollas. Porque as administracións públicas teñen capacidade para gestionar estes servizos. Porque está demostrado. Porque está demostrado nos lugares donde é público é máis eficiente, máis sostible, máis democrático. Porque está demostrado. Pero lles dá igual, porque teñen que seguir repartindo chiringuitos, porque teñen que seguir. E pouco máis. O señor Cao non nos va a responder, evidentemente, a ver se despois na comparecencia nos conta algunha cousiña, e o señor Francisco Jesús, pois supoño que tampouco non nos responderá, contará 4 películas e o conto seguirá igual. Pontares en común o ten claro, municipalizar o servizo para facelo máis democrático. Gracias, señor Uchat. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, pois, por fin, queda claro unha vez máis neste pleno, non? Quen é a CIP, quen é o seu portavoz, que é incapaz, porque eu estou convencidísima de que o señor concelleiro sabe que o punto anterior se tiña que haber retirado da orde do día. Estou convencidísima. Pero é vostede incapaz
de decirlle ao Partido Popular iso non está ben. Eso é lamentable. En canto a esta proposta, concelleiro, para nós sería moi fácil, yo dixo o compañeiro de Pontareas en Común, vir aquí e facer un discurso de municipalización. Pero sería moi fácil, non? Pero nós somos responsables. Somos responsables e sabemos o problema e todo o gasto que ten xestionar este concello. E entendemos que un proceso de municipalización non é algo que se poda acometer xa. Non é algo que se poda acometer xa, non? Insisto, o discurso sería moi fácil, moi sinxelo para nós. Pero o Partido Socialista é coherente co que di e co que fai. E o certo é que vostedes teñen este contrato sen resolver. Señor concelleiro, isto si é urxente. Isto si é urxente. Romperon vostedes co eixo atlántico, ao mellor non lle parece urxente isto. Pero claro que os veciños están a sufrir, porque o material está obsoleto, o recoñeceron vostedes. Entón, romperon vostedes co eixo atlántico porque a alcaldesa tiña que romper co eixo atlántico, por cuestións partidistas. Apoiado e secundado tamén por ACIP. E, sin embargo, vostedes en marzo de 2024 gastaron nun estudio económico-financiero para isto, nin sequera para os pregos, nun estudio económico-financiero, máis de 16.600 euros. Máis do que lle pagábamos ao eixo atlántico. Esta é a xestión que vostedes fan. Sí, concelleiro, esta é a xestión que vostedes fan. Seguimos agardando polo novo contrato, que é urxente, é prioritario. Non podemos ter os contenedores na nosa vila, nas nosas parroquias, como os temos. É fundamental, este contrato é importante, señor concelleiro. Xestione, póñase a traballar, que é o que ten que facer. Isto sí que hai que resolvelo. A prórroga suple un momento transitorio para a tramitación, pero non nos podemos eternizar nunha prórroga dun contrato, porque senón ao final a quen estamos perxudicando son os veciños e veciñas de Pontareas. Isto é o importante, concelleiro. Polo tanto, a proposta que trae vostede aquí de revisión de precios é completamente entendible, porque é algo que hai que facer, que a lei así o estipula, non é máis, é un trámite meramente administrativo, pero a xestión política é que vostedes traian a licitación deste contrato e que resolvan este contrato. Ou, si queren, como vostedes pregoaban cando estaban na oposición, a municipalización. Tamén a poden traer a este pleno, como vostedes queiran, pero isto hai que resolvelo. Nada máis. Gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bouzón. Ben, sí. Bueno, é o que ten intervir de último, non? Que xa está prácticamente os argumentos todos ditos, pero que é así. É dicir, temos que coincidir co que aquí se ven expresando. Hoxe traes este trámite ao pleno por unha razón, que é a súa incapacidade e a súa falta de interese con resolver este asunto. Que pasou, señor Francisco Jesús? Que pasou? Tan interesados están que ao final está resolvendo vostede a papeleta ao señor concelleiro desta área. Tan interesados, férvelle o corpo por resolver este asunto. Sí, venselles interesadísimas. Tan interesadísimos están que estamos falando dun contrato que leva prorrogado 2 anos. Dirán vostedes, sí, claro, lo prorrogaron ustedes, sí, en decembro de 2023. En decembro de 2023, efectivamente, vostedes levan aquí dende o verán do 2024, señor Cao.
Desde o verán de 2024 levan vostedes aquí neste Concello. Desde o 2023, perdón, fallou o subconsciente tamén, como antes. Agora sí que me fallou o subconsciente. Levan vostedes aquí dende o verán de 2023. Por lo tanto, home, en 2 anos, tempo tiveron, non? Claro, é certo que cando chegaron ao goberno, pois, tiñan moi sinxelo. Xa dixeron aquí as compañeiras, estaban en pleno proceso de elaboración dos pregos, como xa se dixo tamén, con colaboración do eixo atlántico do noroeste peninsular, e aliñándose ademais a algo que para vostedes, claro, sonaba revolucionario, ou un plan de xestión de biorresiduos. Claro, plan de xestión de biorresiduos. Chegou o señor Cao, levou aquilo, e dixo, plan de xestión de biorresiduos. Claro, e agora como abordo isto, non? Claro, foi o máis fácil? Deixalo máis da alcaldesa. Que fixo a alcaldesa? Non, ese señor, como fixe unha crítica á Rueda, el Partido Popular decide que de eixo atlántico nada, non? Entón, claro, aquel plan de xestión de biorresiduos, que ao final ven sendo algo así como unha alternativa, non? Que optimice e que valorice a reciclaxe de residuos orgánicos coa finalidade de devolver a materia orgánica ao solo, porque tamén xa que estamos debatendo, pois tamén está un pouco non está de máis explicar que son esas cuestións, non? Como os biorresiduos. Pois ben, vostedes dixeron que vamos a primar o servizo á veciñanza ou o sectarismo do Partido Popular. Non tiveron dúbidas. Sectarismo del Partido Popular. O señor secretario xeral do Eixo Atlántico fixe unha crítica á Xunta, polo tanto, nada máis con este ente, non? Con esta entidade. E claro, era algo que non implicaba ningún custo, algo que estaba incluído xa na cota que tiñamos no Concello do Eixo Atlántico, e vostedes o que fixeron foi renunciar a ese asesoramento e logo contratar unha consultoría que, por certo, tiña que ter rematados os traballos no ano 2024, a consultoría que vostedes contrataron. Estamos case a mediados do 2025 e nada de nada. Outro día, ali polo baixo, o señor Cao dixo que, bueno, a ver si para junio, a ver si traemos. Pero dixo, a ver si para junio, como aquilo de... Sí, dixo vostede outro día nas comisións. Mire, dixo aí unha semana e xa está dando marcha atrás. Señor Ucha, xa sabemos que para xuño tampouco vai ser. Como moito un extraordinario a correr antes do verán, pero senón tampouco, porque claro, vostedes comprometerse nada de nada. E claro, é unha cuestión que tampouco quería deixar pasar por alto, que xa dixeron aquí os compañeros e compañeiras, non? A credibilidade neste caso de ACIP, dos socios de goberno. Claro, o señor González Carrera, que hoxe está presidindo este pleno, era pouco menos, e permítame a expresión, non quero caricaturizalo, era casi don municipalización. Era municipalizar todo, municipalizaban todo. Todo iban a municipalizalo. Cando cheguemos nos ao goberno, xa casi facían a conta atrás. Queda non sei canto para municipalizar isto, porque vamos chegar nos ao goberno, chegaron ustedes ao goberno, nada. Bueno, aí se ve a credibilidade que teñen vostedes. Van bastante xustos de credibilidade, como a conto aquel de que só pactaría co aquel partido que fixera alcalde, non? Era máis ou menos a credibilidade parecida, ao final, bueno, ten que conformarse con que, bueno, pois mira, é o alcalde suplente, cando non está a alcaldesa, pois vostede realmente exerce de alcalde, pero bueno, realmente a credibilidade vai xusta. Señor Francisco Jesús, nos asumimos os resultados, nos estamos aquí, non se preocupe, nos sabemos asumir os resultados. Claro que nós non somos o alcalde suplente, por suposto que non se preocupe. En definitiva, señores do goberno, e xa abordando isto coa seriedade que require, póñanse a traballar dunha vez por todas neste servizo, porque, insisto, levamos 2 anos co contrato prorrogado, o servizo está como está, os contenedores no rural só hai que dar unha volta para ver como están, rotos, sucios, en moitas ocasións incluso ocultos na maleza. Hai máis dunha dúcia deles ocultos na maleza sin desplazarnos máis de 2 kilómetros. Un día vamos a sacar unha mapiña, vai a quedar chulo, señor Cao. Sí, sacarémoslo nestes días, non se preocupe. E claro, a resposta que lle dá o concelleiro
no, é que estamos aí a ver se sacamos un novo contrato, porque senón, claro, a empresa non ten máis contenedores, non pode facer. Esa é a resposta que lle dan aquí no Concello aos colectivos, que como non hai contrato, como están aí na prórroga, pois que, claro, que non poden facer nada. Pois se realmente ese é o problema, que como están na prórroga, que non o discutimos, se o problema é que como están na prórroga non se poden poñer novos contenedores, pois resolvan, poñas a traballar e avancen en que dunha vez por todas teñamos ese novo servizo do lixo, ese novo contrato do lixo en marcha, nada máis. Gracias, señor Bouzón. Señor Represas, ten usted a palabra. Sí, mire, vou a resumir todo isto moi brevemente. Vostedes, a herdanza que deixaron, porque tanto traballaron neste Concello nestes 8 anos, que os 4 contratos máis grandes que estén neste Concello estaban todos en tramitar. A auga sin resolver, a luz sin licitar, a basura sin renovar e o servicio de axuda a domicilio caducado e en precario. Eso que vostedes deixaron. Entón veñen ahora aquí a decir, critica o contrato da auga que non sei que, contrato da basura que non sei canto. Sabe que está traendo este goberno? Pleno tras pleno a xestión deses contratos, ou a adjudicación dos mesmos, ou a licitación dos mesmos, ou a renovación dos mesmos. Absolutamente todo, todo. Os contratos, e repito, os contratos máis grandes deste Concello, vostedes deixáronos en precario. E tuveron 8 anos para, se foran vos xestores, un vos xestor sabe que fai? O contrario que fai vostede, anticiparse aos problemas. Anticípase, xestiona e tramita. Porque tanta anticipación tiveron que chegamos aquí a auga se contrato prorrogado, a basura contrato prorrogado, servicio de axuda a domicilio máis do mesmo, e a luz xa nin falemos cos cortes de luz, porque ese xa nin pagaban, o servicio de luz. Ben, despois, como vostedes ben decían cando gobernaban, que decían, no, hai que darlle de comer aos nosos. Decían, hai que darlle de comer aos nosos. Os seus Señor Represas, le pido pídolle por favor que matice quen dixo esas palabras. Pídolle por favor que matice. Señora Fernández, non ten a palabra. Pode pedir despois o turno en alusións, pero non ten vostede a palabra. Entón, rógolle que manteñamos a intervención do señor Represas. Sí, como decía o anterior goberno, que hai que darlle de comer aos nosos, un deses nosos era o Eixo Atlántico, e decía a señora Fernández, no, é que vostedes pagaron 15.000 euros, xa gastaron non sei canto. Mira, sabe canto pagaron vostedes ao Eixo Atlántico que non fixo nada? Porque se tan vos eran, estaría xa os pregos todos para adxudicar. Pagaronlle 10.000 euros un ano, máis 10.000 o seguinte, máis 10.000 o seguinte. É dicir, 30. Pero claro, se só vemos un ano, vemos 10. Pero hai que ver 10 máis 10 máis 10. 30.000 euros tirados á basura porque aquí non entrou ningún solo informe de pliegos de contratación. Ni un solo. Ni un solo. Ben, sí, eu non vou a insultar. Ben, señor Uche, para vostede teñolle algo. Non o digo eu. Mira, al final voy a decir como dice. Mira, le deseo la prosperidad de Venezuela, la abundancia en Cuba y la justicia en China. Pero esto no lo digo yo, lo dice Vargas Llosa. Entonces, vostede, que vostede tanto lle gusta leer, pois creo que isto debe coñecelo. E tamén digolle, se vostede tanto defende un modelo, pois, por favor, aplíquese o seu partido, que aplique ese modelo noutras cidades onde goberna. Poño o exemplo de Cádiz, non? Pero sabe o que se chama iso? Disonancia cognitiva, decir unha cousa e facer a contraria. Iso que lle pasa a vostede, nada máis. Gracias, señor Represas. Ten a palabra o señor Ucha. Vamos por partes. Primeiro vou a contestar o PP, pero logo vou a contestar o PSOE, que non vai quedar sin resposta a esa. Mira, ali onde gobernamos demostramos. Mira, hai unha cidade en España, no Estado español, que pode ser
que pode ser seguramente unha guía para Pontareas en Común. Consulte vostede que sucede en Rivas Vacía Madrid, que é unha cidade de 100.000 habitantes, a única cidade do cinturón agora mesmo resistente de Madrid, e vostede investigue. Ese é o noso modelo. Ese é o noso modelo. Rivas Vacía Madrid. Busque vostede que pasan coas empresas públicas en Rivas Vacía Madrid. Busque vostede se lle interesa eso. Pasa que a vostede non lle vai interesar. Vostede sempre está con Cuba, con Venezuela, con Corea del Norte, con Chile. Vargas Llosa escribía moi ben, a verdade, era un grandísimo escritor. O que pasa que ideológicamente estábamos ante antípodas, pero nós sabemos incluso falar de arte, e Vargas Llosa era un grandísimo escritor que dá gusto lelo. Nós non vamos a cuestionar as calidades artísticas porque nós creemos na cultura, incluso daquelas persoas que pensan diferente a nós. Mira ti por donde. Sin embargo, os nosos antepasados siguen enterrados nas cunetas e iso non o vamos a permitir. Nós non asesinamos a ninguén. Xa vos lo dixen en algún pleno. Nós non faremos jamás con vostedes os que vostedes fixeron con nós. Jamás. Porque nós creemos nos dereitos humanos. En Pontareas, no país galego, no Estado español, na Unión Europea e no mundo. E por eso denunciamos o genocidio en Palestina, por eso denunciamos a vulneración de dereitos humanos no Mediterráneo e por eso denunciamos absolutamente todo iso. E leccións de municipalización, isto non é un discurso populista, PSOE, e vostedes non nos vais a dar unhas leccións a nós de multinacionais. Mira, a Bengoa, Josep Burrell, a Abertis, Elena Salgado, Amadeus, Guillermo de la Dehesa, Bankia, Virgilio Zapatero, Acciona, Javier Solana, CLH, Miguel Boyer, Ebro Foods, José Barreiro Seoane, Enagás, Ramón Pérez Simarro, Endesa, Elena Salgado, Enel, Pedro Solves, FCC, Nicolás Redondo, o do Partido Socialista de Euskadi, non o Nicolás Redondo, Gas Natural Fenosa, Felipe González, Narcis Sierra, Iberdola, Manuel Amigo, Red Eléctrica Española, Miguel Boyer, María Ángeles Amador Millán, Luis Atienza, Arantxa Mendizábal, Repsol, Luis Carlos Croiser, Técnicas Reunidas, Javier Gómez Navarro, Telefónica, Javier de Paz Mancho. Sabes que é isto? A lista de exaltos cargos do Partido Socialista Obreiro Español que están nos consejos de administración de multinacionais. Leccións de municipalización hasta organización política, cero. A valentía da esquerda se demostra gobernando. Aí é onde se demostra a valentía da esquerda. E Pontareas en Común non se va a doblegar ante estas multinacionais, porque Pontareas en Común non hai organizacións que accedan ás puertas giratorias. E eu sei que o Partido Socialista de Pontareas non va a acceder a unha puerta giratoria, pero o Partido Socialista ten moi pouco que enfrentarse ás multinacionais porque tamén nos dan de comer. E ese é o problema. E hai que ter valentía para enfrentarse ás multinacionais. Por suposto que vai ser complicado. Por suposto. Por suposto que non se vai facer nun día. Por suposto que non. Pero para que esta xente non volva nunca máis, hai que facer políticas de esquerdas. Porque eso era o que merecía a ciudadanía de Pontareas. Facer políticas de esquerdas para consolidar un goberno de esquerdas porque a ciudadanía de Pontareas o merecía. E perdeuse a oportunidade. E hai que recoñecer os erros. Gracias, señor Ucha. Rogo ás persoas do público que sepan que teñen que guardar sigiloso silencio e respeto ás persoas interventes en este pleno. Señora Fernández. Reitero, rogo silencio a todos os asistentes. O público pode asistir que a sesión é pública, pero teñen que guardar silencio para que podan intervir os membros desa corporación. Gracias. Señora Fernández. Gracias, presidente. Ben, bueno, solo para aclararlle ao compañeiro de Pontareas en Común, eu dixen que o discurso do Partido Socialista, estando aquí na oposición, neste tema podería ser moi sinxelo, pero que nós temos responsabilidade e non imos a facer iso. Entendíamos que a municipalización é un proceso que leva moito tempo e que non é algo que se poda solventar aquí con a prórroga deste contrato, non? Iso é o que tratábamos de explicar. Ben, señor Represas, mire, vostede falta a verdade cando fala, porque o Eixo Atlántico tiña en redacción os pregos. E o concelleiro da área, o señor Cao, reuniuse con eles, e o señor Cao aquí neste pleno manifestou que a él non lle gustaba o modelo que estaban a propor os do Eixo Atlántico. Non estaba de acordo co que estaban a facer, vale? Non estaban de acordo. Polo tanto, existía un traballo
que vostedes tiraron por capricho da alcaldesa. Nin máis nin menos, por capricho da alcaldesa. E isto, seguimos igual. O contrato do lixo sigue igual. E os veciños e veciñas siguen pagando as consecuencias. Mire, señor Francisco Jesús, coa súa vehemencia, vou a resumir moi brevemente. Se nós éramos tan malos, vostede é cando menos igual de malo que nós. Fíxese, porque é incapaz de sacar isto adiante. E non chegou onte aquí a gobernar, leva 2 anos gobernando. 2 anos e non foi capaz todavía de resolver este contrato. E pretende vostede dar leccións non sei de que, pretende vostede dar leccións dicindo que xestionar é anticiparse. O demostraron vostedes coa sanidade pública neste país. O demostraron vostedes. E vostede é un dos que traballa na sanidade pública. Nada máis, gracias. Gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bouzón. Grazas, presidente. Señor don Francisco Jesús, claro, vostedes son, dicen aquí, os que máis se anticipan, os que máis traballan, os que máis prevén, anticiparse, prever, traballar, avanzar, expresións que vostede utilizou. Mire, tanto se anticipan que leva 2 anos o contrato do lixo en suspensión e vostedes siguen o tendo igual. Entón, que anticipación? De que anticipación nos falan? Xa non lle pedimos que se anticipen, xa lle pedimos que polo menos reaccionen. Reaccionen cando teñan que facer as cousas. E mire, claro, vostede dice que, falando do eixo atlántico, bueno, dixo primeiro non se sabía moi ben por que decía, non? Que hai que darlle de comer aos nosos, dicían, sobre este goberno. Claro, que falen vostedes de beneficiar os seus... A verdade que é para coller con pinzas, señor concelleiro. A verdade é que falen vostedes de beneficiar os seus e o meu, se quere, volvo a falar aquí dos procesos de selección deste Concello ou dos traballos que se adxudican sin contrato e das empresas as que se adxudican e que despois chegan as facturas. Eu, se quere, falamos diso, pero creo que sería desviar un pouco a atención. Vamos ter a oportunidade de falar, Vamos ter a oportunidade de falar. Que pasa que en 3 minutos non nos daría tempo para facer unha relación de todas esas cuestións. Pero resulta que vostede despois acabou demostrando dicindo que cando falaban iso de que lle dábamos de comer os nosos porque pagábamos era unha cuota do eixo atlántico. Miren vostedes, cando nos estábamos no goberno, resulta que no eixo atlántico tamén había concellos do Partido Popular. Para que os saiba a xente que nos está escoitando, o eixo atlántico do noroeste peninsular é unha entidade que agrupa concellos do norte galego, do sur galego e do norte de Portugal. Por lo tanto, aí hai concellos de todas as cores e non só concellos galegos, sino tamén concellos portugueses. Como saberá o Bloque, que temos esa historia de que somos nacionalistas e tal, só estamos en Galiza, non temos expansión aínda en todas partes, vale? Entón, o Bloque en Portugal non se presenta, entón os concellos que gobernan, os partidos que gobernan os concellos portugueses do eixo non son do Bloque. E máis, moitos deles son de dereitas, como os que estaban no eixo atlántico galegos e marcharon por esa decisión sectaria. Entón, vir aquí, vostedes, a acusar o eixo atlántico de non sei de que era unha cuestión de que eran nosos. Mire, o eixo atlántico, nas súas comunicacións, deixou claro, nas comunicacións que lle mandaban ao señor Cao, deixou claro en que situación estaban os pregos do lixo. Están aquí, eixo atlántico, as comunicacións que mandou o eixo atlántico. E o que viñeron a decir era que todo o que estaba avanzado resulta que non se aliñaba coa idea que lle presentaba o goberno de Ponteareas actual. Resulta que non é que non houvese traballo feito, sino que todo o que estaba feito a vostedes non lles valía. Porque, como dixen antes, iso de xestión de bioresiduos a vostedes soáballe, pois, debe ser de Cuba, Venezuela, China e esas cousas todas que vostede di, sonáballe a cousas desas, non? Coidar o noso planeta a vostedes sonalles raro, entón, pois, xestionar os bioresiduos a vostedes sonalles raro. Polo tanto, señores do Partido Popular, señor Cao, xa sei que vostede non vai a tomar aquí a palabra, pero póñase dunha vez por todas a traballar e, eu insisto, avancen dunha vez no novo contrato do lixo porque levamos 2 anos agardando e os veciños están padecendo as consecuencias de ter un servizo cada vez peor. Para cerrar a intervención. Sí, señora Fernández. Gracias, presidente. Decir que me esquecín, señor concelleiro,
que as acusacións que vostede verteu aquí son moi graves. Iso de que nós no goberno decíamos que hai que darlle de comer aos nosos. Insisto, diga vostede quen, en que momento, en que circunstancia emitiu esas palabras, porque iso non é certo. De acordo? Está acusando vostede de cousas moi graves aquí e iso non llo vou a consentir. O mellor si pode explicar vostede por que contratan a un técnico de protocolo cando teñen unha empresa contratada para protocolo a que lle pagan preto de 100.000 euros o ano. O mellor é capaz vostede de explicar iso. Gracias. Gracias, señora. Para rematar, entendo que o señor Represas deixou claro cal era a súa aclaración. Por outro lado, decir de que hoxe traemos aquí a revisión dos prezos do contrato de concesión para a xestión indirecta dos servicios de recollida transparente. Pero, bueno, tamén é certo de que, como parece que lles preocupa moito a posición da CIP e cale vai a ser a CIP a partir de agora, pois mire, vos dicir unha cousa tanto da CIP como deste portavoz. Será o que decidan os veciños. Dentro dos anos eles decidirán se o traballo estaba ben feito e se o que fixemos foi en beneficio dos veciños. Creemos que estamos facendo e aportando pois, a nosa parte que nos corresponde. E o que sí podemos dicir que estamos moi satisfeitos con todo o traballo que estamos facendo os 4 concelleiros da CID en coalición con o Partido Popular. Pero tamén lle vou dicir unha cousa máis. Non se preocupen, non vamos a facer ningún tipo de publicidade, porque a partir de ahora son vostedes os que nos están facendo publicidade, nombrándonos en todos os plenos. Significa que vamos polo bo camiño. Procedemos á votación. Votos a favor da revisión dos precios? 9 votos a favor, 10 votos a favor. Repetimos a votación. Votos a favor da proposta. 12 votos a favor. Abstencións. 7 votos de abstención. Non hai ningún voto en contra. Co cal queda aprobado pola maioría. Sendo a hora da parada que solemos facer en todos os plenos ordinarios, facemos un receso de 15 minutos. Rogamos puntualidade para arrancar.
Reiniciamos a sesión plenaria e pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é dación de conta dos decretos citados no período comprendido entre o 17 de abril e o 17 de maio, número 2133 de 2025. O seguinte punto do orden do día é expediente de solicitude presentada polo BNG o día 21 de xaneiro de comparecencia no pleno do Concelleiro de Residuos Sólidos Urbanos, don Jesús Cao. Ten a palabra o señor Bouzón. Ben, boa noite de novo. O pasado 15 de xaneiro, o Concello de Ponteareas publicaba un comunicado de prensa titulado "O Concello de Ponteareas, caso de éxito na xestión de biorresiduos". Ao día seguinte, este comunicado desaparecía da web municipal, pero aínda permanece nos medios de comunicación. En dito comunicado afírmase que Ponteareas lidera proxectos innovadores e que exporá nun foro da Xunta de Galiza en Santiago de Compostela a súa xestión nesta materia. Así mesmo, faise unha explicación detallada do modelo de recollida selectiva na vila, que ven sendo o implantado polo anterior goberno local, que situou Ponteareas como un concello pioneiro nesta materia, coa posta en marcha dun proxecto piloto de recollida selectiva. Como parte deste proxecto, instaláronse no centro urbano colectores marróns con sistemas de control de acceso para a recollida selectiva de biorresiduos, restos de alimentos e vexetais, reducindo os residuos que se incineran e converténdoos en abono de calidade. Así mesmo, realizáronse campañas informativas para concienciar a veciñanza da necesidade da separación dos residuos e distribuíronse caldeiros tanto para uso doméstico como para grandes produtores, así como bolsas de compostaxe. Na etapa do BNG a fronte do Goberno tamén se instalaron os composteiros comunitarios en varios espazos do centro urbano, incorporando ao Concello persoal especializado na materia, levando a cabo accións formativas e informativas e iniciando a vez as primeiras accións de compostaxe nas parroquias con reparto de composteiros individuais. Todo este traballo foi feito en base á planificación e estudos técnicos, recibindo o aval, ademais de outras administracións, tanto da Deputación Provincial a través do Plan Revitaliza, como da consecución de fondos europeos tras a aprobación dese noso pioneiro proxecto. Pola contra, o actual goberno tripartito non continuou con ese inmenso traballo en marcha e mesmo tivo discrepancias, como vimos de debater aquí, con técnicos e con entidades como o Eixo Atlántico do Noroeste Peninsular sobre o plan de xestión de biorresiduos, o que supuxo a saída de Ponteareas deste organismo por non aliñarse con estes obxectivos estratégicos. Por todo exposto, dende BNG solicitamos a comparecencia do Concelleiro de Residuos Sólidos Urbanos, don Jesús Cao, para dar conta das súas xestións en materia de biorresiduos e explicar, entre outros, os seguintes asuntos que paso a enumerar. Un número de colectores marróns de recollida selectiva de biorresiduos instalados na vila dende que vostede asumiu a área de residuos sólidos urbanos en xuño de 2023. Segundo, número de chaves electrónicas expedidas para novas persoas usuarias dende que vostede asumiu a área. Terceiro, accións desenvolvidas dende entón para promover a participación da veciñanza. Cuarto, número de persoas usuarias do colector marrón nos anos 2023 e 2024. Quinto, número de caldeiros entregados para uso doméstico e para grandes produtores dende que vostede asumiu a área. Sexto, xornadas formativas que se desenvolveron nesta etapa. E sétimo, que ademais ven a conto do asunto que tratamos hoxe con anterioridade, estado dos pregos de recollida do lixo tras desistir do soporte técnico que ofrecía o Eixo Atlántico en base ao plan de xestión de biorresiduos. Na súa comparecencia xa nos poderá adiantar aquelas cábalas que facíamos de cando irá a pleno, pois aquí ten a oportunidade de explicarnos o estado dos pregos de recollida do lixo. Xa non me alongo máis, esa é a nosa petición de comparecencia e agardamos a súa resposta. Procedemos á votación da comparecencia. Votos a favor. Comparece o señor Cao. Sí, boa noite a todas e a todos. Vamos a ver, señor Bouzó, señor do BNG, lendo e escoitando a súa exposición de motivos, calquera persoa allea a esta concellería podría pensar que están vostedes falando de outra administración non do Concello de Ponteareas. Fan vostedes afirmacións que, ademais de non ser certas, non teñen consistencia, tales como que o actual goberno non continuou co inmenso traballo, ou cando falan de discrepancias con técnicos e entidades.
Miren, antes de repostar as diferentes cuestións que plantexan, só deixarles claro algunhas consideracións que entendo necesarias contextualizar. A xestión do anterior goberno respecto desta concellería foi similar á desenrolada na maioría das diferentes áreas, digamos, sencillamente moi mellorable. Só recordarlles que cando chegamos ao goberno, pese a ese inmenso traballo que din vostedes que fixeron, atopámonos cunha concesión vencida, prorrogada en situación de precario. Por si eso non fora suficiente, a nivel de servizo e de peticións veciñais, estaba repleto de reclamacións e incidencias pendentes de resolver, as cales fomos atendendo e susanando pese ás limitacións que supón contar cunha concesión en precario. Así pois, a máis de regularizar as incidencias e peticións que estaban pendentes, ampliamos puntos de recollida tanto da fracción resto como selectiva, desenrolarse accións tendentes a mellorar e incrementar a recollida selectiva, as cales xa tiveron repercusión positiva no pasado ano con incrementos significativos tanto en cartón como no vidro. Esa é a realidade da xestión do servicio dende a nosa chegada ao goberno. Na actualidade, a máis de todo o anterior, sinalar que estamos a piques de rematar o proceso da nova licitación. Nos próximos días terán noticias sobre este particular, se están tan interesados, non fixeron tanta labor cando a tiñan que facer, pero bueno. E xa con respecto ao tratamento dos bioresiduos que propositan a comparecencia, sinalar que afortunadamente este Concello, grazas ás políticas e proxectos postos en marcha e desenrolados pola alcaldesa e o grupo de goberno, estamos sendo un Concello referente en moitos eidos. Consecuencia delo foi a invitación que nos fixeron dende a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia para que intervíramos na xornada de presentación das novas ordes de subvencións en materia de residuos, celebrada o pasado 17 de xaneiro, coa finalidade de dar a coñecer a nosa experiencia na implantación do colector de bioresiduos. E miren, nadie cuestionou que a implantación no noso Concello deste servizo fose unha acción positiva, pero tamén é certo que foi insuficiente, tanto no número de colectores como nas accións divulgativas e de sensibilización que se virían a haber desenvolvido para unha maior e mellor resposta pola veciñanza. Se lles adianto tamén que, pese as súas afirmacións, este goberno sí que aposta e traballamos en por da reciclaxe. A este respecto, indicar que, dado que esta comparecencia solicitada por vostedes no mes de xaneiro non foi tratada hasta este pleno, nas últimas semanas de abril, produxéronse noticias relevantes e de importancia para o noso Concello neste eido, xa que resolveronse e foron publicadas no DOGA do 15 do presente mes as órdenes de subvencións convocadas pola Xunta de Galicia e a este Concello foron ya atendidas a totalidade das peticións tramitadas, as cales paso a detallar. A adquisición de colectores de bioresiduos, sistema de cierre e software incluído ata duplicar o número de colectores actual. Dotación económica para desenrolar unha campaña e chegar á maioría da veciñanza coa finalidade de sensibilizar e concienciar sobre as múltiples ventaxes e beneficios que conleva a separación adecuada dos residuos. Adquisición de puntos limpos de proximidade e tamén a adquisición dun vehículo eléctrico dotado de caixa e gancho, así como 2 puntos limpos móviles para a atención principal deste servicio nas parroquias. Señores, esta é a nosa forma de traballar, feitos, realidades e servicios a disposición da veciñanza, deixando a leria e a retórica vacía e populista para outros. E xa para rematar, paso a repostar as cuestións plantexadas na comparecencia. Respecto ao primeiro punto, o número de colectores é o mesmo desde o inicio. Xa lles comentei que nos próximos meses contamos con triplicar o número, ata 60 colectores. No pasado ano, respecto ao punto 2, no pasado ano, o número de tarxetas expedidas foi de 30, o que supón un incremento do 10%. Con respecto aos puntos 3 e 6, como xa lles adiantei, ademais de triplicar o número de colectores, van a desenrolarse campañas de concienciación e sensibilización á veciñanza con dotación suficiente económica e de persoal. Con respecto ao punto 4, de alrededor de 300 tarxetas emitidas fan uso entre un 75 e 80% das mesmas. Respecto ao punto 5, o mesmo porcentaxe de incremento de entorno ao 10% no pasado ano. E con respecto ao punto 7, tamén xa lles comentei que nas próximas semanas, a máis do adiantado, terán cumplida información sobre todo o proceso de licitación da nova concesión. E gracias. O punto 5, a ver que lle digo. Si, non se preocupe que non hai problema que yo repito. É o mesmo porcentaxe de incremento de un 10%. Moitas gracias, señor Cao. Ten a palabra o concelleiro, señor Freitas. Bueno, boas tardes de novo a todos e a todas. Pensei que iba a intervir o meu compañeiro antes, Manuel, pero, bueno, non pasa nada porque, total, eu que vou falar de corazón. En primer lugar, bueno, el como que temos que compartir minutos e todo iso, dicir tamén que eu tuve o mesmo problema que vos,
voume salir un pouco do guión, non? O tema da moción anterior. Eu tamén a recibí a esa hora. Por iso... Pero, bueno, eu creo que a veces, según é certo donde estemos, nos vai mellor ou nos vai peor. Se gobernamos tal, se non gobernamos cual. É política, certo, vamos así. Pero non é por dicirle nada ao Bloque ni a Miguel Bouzó, é que así. É así, según nos conveña, dicimos ou non dicimos. Eu creo que incluso eu sou o menos indicado a falar, quizás, sobre o de faltar e todo iso, non? Porque eu faltei en algún momento aquí. Pero eu creo que a veces nos estamos desviando en moitas cousas e insultos que eu creo que non nos leva a ningún lado. Eu digo, son o menos indicado a falar deso, posiblemente, bueno, con respecto ao tema das comparecencias que hoxe vai haber aquí, unha é do 21 de xaneiro, primeira, e a outra é do 10 de febreiro. A miña opinión e a miña humilde opinión é dito por un gran compañeiro meu e gran compañeiro vosso, e dei a miña opinión, que nadie o tome a mal, ni moito menos, as comparecencias non valen para nada. Pero sea do grupo que sea, de verdad. De verdad, porque chegamos aquí e dicimos o que nos parece, de verdad, o que nos parece. E a oposición nos vai a decir que non está ben, e con iso non ataco a nadie, cada un sabe ben o que hai, pero goberne Manuelucha, Bloque, PSOE, Partido Popular, ACIB, Independientes con Tareas. Un compañeiro vosso mesmo dixo aquí, hai moitos anos nun pleno, que non valían para nada. Eu con iso non quero dicir que non valan para nada, nin a comparecencia neste momento de Jesús Cao ou en algún momento de Miguel Bouzó, ou, bueno, Manuel e eu os últimos anos non estuvemos, pero eso, entonces aclarar esas cousas, nada máis, é unha opinión miña, vale? Gracias e nada máis. Gracias, señor Freitas. Ten a palabra o señor Ucha. Bueno, Cao, polo menos coa comparecencia xa aí sí que non te podes escapar. Xa sería incluso... Non, non é cuestión de medo, é unha metáfora. É unha metáfora, Jesús. Sí, é unha metáfora. Sabes o que é cansino? O que é cansino é a situación de denigración do servizo que vimos en Pontareas. Mira, eu fago unha pregunta, porque o 9 de... en setembro de 2023, esta organización política presentou un rogo dirigido a dúas concellerías, a Concellería de Benestar e de Sanidade e a Concellería de Lixo, sobre os residuos das persoas con diabetes. Non se acorda a señora Plana, que de feito contestou que aceptaban, que iba a pôr en marcha e demais. A día de hoxe seguimos sin o servizo. Esa é a eficacia que tedes. Xa non falo de cousas grandes, de grandes contratos, xa falo de cousas moi necesarias para moita parte da cidadanía, porque as persoas que teñen diabetes e que teñen residuos na casa non poden, non teñen contenedores específicos, e aquí se trouxe a proposta, se dixo que se iba a solucionar, daquela Pontareas en Común se fiou e casi 2 anos despois a situación sigue igual. É que este é o problema, que dá igual o que presente a oposición. O sea, da igual o que diga a oposición, que vos vais a ter esa normalización da propaganda política, non? É dicir, fala o señor Cao de traballar. O sea, que o señor Cao fale de traballar, o sea, es que de verdad, mira, é vostede o concelleiro máis vago que coñezo. Pero con diferencia, ademais, con diferencia, ademais. Non se leen os documentos, non se leen os... Rogo aos concelleiros que respetemos os turnos dos interventes. Bueno, rogo... Obviedade.
No, bueno, quen me coñece, Jesús, non te preocupes, que eu, aí sí que, hai pouca discusión, o meu traballo e o meu compromiso militante, de verdade, que aí sí que, si queres, esa competición creo que non sabe vostede gañando. Ademais, me chama a mí de maleducado unha persoa que tuvo que ir a policía a sacar do pleno, A ti tivo que ir a policía a sacarte do pleno, Cuidado. Sabe, que vostede ten trayectoria, Sabe, que vostede ten aí desde o segundo plano unha trayectoria interesante, A policía, buscade aí Jesús Cao policía e saberás que lle aparece. Vamos ao central. Vostede non fixo nada, non entende nada. Estas preguntas que lle fai ao Bloque Nacionalista Galego non sabe ni de que van. Non sabe ni de que lle fala. O proxecto que fixo a anterior concelleira, Rosy Covelo, non sabe ni do que vai. Porque vostede non estudiou nada, non analizou ningún documento, non foi a evidencia científica, non sabe o que son bioresiduos, non sabe o que é o contenedor marrón. Vostede sabe moi pouco disto, porque non estudia, non analiza. Porque vostede está aquí, está en lixo, en residuos, como pode estar en calquera outra cousa. E ese é o problema dese concelleiro. E ese é o problema do Partido Popular. Que evitades a ciencia. Evitades a ciencia, ese é o problema. Os contenedores en Pontareas están destrozados. A situación de limpeza das calles é moi deficitaria. E vostede sigue asumindo que fan cousas interesantes e non dá resposta a casi nada. E ese é o problema, que este concelleiro non se lee nin a documentación. Gracias, señor Uche. Señora Fernández. Ben, señor Cao, fala vostede de que a concesión está prorrogada, só falamos tamén noutros puntos que está en precario. Nos lle preguntamos que lle impediu a vostede licitar o servicio e acabar con esa precariedade. Fala tamén vostede de que teñen políticas e proxectos. Eu lle pregunto cales son as políticas e proxectos da súa concellería en concreto, se podería enumeralos. Acaba de dicir vostede que adquiriron un vehículo eléctrico para destinar ás parroquias. A pregunta que lle facemos é quen o vai a usar e de que xeito se vai a repartir entre as parroquias. Gracias. Gracias. Ten a palabra o señor Bouzou. Grazas, presidente. Bueno, a verdade é que a súa comparecencia, señor Cao, bueno, pois era un pouco esperado, non? Ler aí un discurso que non digo que non fose bo, pero vostede leu no tan rápido e tiña tan pouco interiorizado que a veces custaba incluso poder seguilo, non? Mire, vostede, claro, viu a recoñecer que dende que chegaron ao goberno todo o que ten que ver coa cuestión da recollida selectiva de bioresiduos non avanzaron nada. Vostede mesmo o recoñeceu. A primeira pregunta era que o número de contenedores marróns de recollida selectiva de bioresiduos e dixeron que desde xuño de 2003 eran os mesmos que estaban. É dicir, vostedes implantaron cero. Sobre as accións desenvolvidas e as xornadas formativas e tal, vostede dice que van a recibir unha subvención da Xunta, que xa teñen unha axuda da Xunta concedida. Claro, todo isto foi recentemente, despois de presentarnos esta iniciativa, pero iso que implica é que houbo cero. É dicir, agora vostedes solicitaron unha subvención e ata ese momento, que tiñamos? Que avances houbo e que cuestións se conseguiron e que accións se fixeron para mellorar a recollida selectiva? Porque vostede dixo, puxéronse en marcha, dixo vostede, textualmente, puxéronse en marcha accións para mellorar a recollida selectiva. Na seguinte intervención pediríalle que concrete cales accións se puxeron en marcha para mellorar a recollida selectiva. Digo por si quere anotar ou algo. Cales foron as accións que se puxeron en marcha para a recollida selectiva? Mire, vostede dixo que foi insuficiente o que fixo BNG. Foi insuficiente. Explique canto ampliaron, porque xa nos dixo, número de colectores ampliados, cero. Accións desenvolvidas, ninguna.
Número de chaves expedidas, bueno, 30 no 2024. Fixo o balance dun ano solo, do outro non o fixo. Xornadas formativas e volvidas a etapa van a facerse agora despois dunha subvención. Estado dos pregos de recollida do lixo, bueno, terán información nos próximos días. Nós lle pedimos a súa comparecencia para que nos dé información, non para que nos diga que vamos a ter información dentro duns días. Entón, se vostede comparece, compareza e déanos a información. Diso se trata a comparecencia. Mire, vostede presumía de que os convidaron a un foro da Xunta. Claro, foi nese momento cando nos presentamos esta comparecencia, porque vostedes presumían nunha nota de prensa de todo o que se avanzara en materia de biorresiduos durante o goberno de BNG e despois, claro, nos como saímos replicando ese comunicado, ao final acabou desaparecendo misteriosamente da página web porque viña recoñecendo todos os pasos que se deran no goberno anterior, nun goberno liderado polo BNG, un traballo pioneiro que acadou fondos europeos. Fomos o único concello que recibiu fondos para ese proxecto pioneiro, un proxecto posto en marcha a través da concelleira Rosa Covelo, que dirixía a área de medio ambiente, que deixaba claro un modelo centrado na defensa do medio ambiente e, por desgraza, xa sabemos cal é o modelo que defenden vostedes e xa o demostraron aquí noutra ocasión. Un modelo caduco e obsoleto como é o de Sogama. Vostedes deixaron claro que ese é o seu modelo, xa deixaron claro aquí e nós temos claro que o noso modelo é un modelo máis eficiente e centrado na defensa do medio ambiente. Nada máis de momento. Gracias, señor Bouzou. Ten a palabra o señor Cao. Sí, a ver, porque dixeron varias cousas. Ao señor Uchache non lle penso nin contestar, porque mentras mostre esas cualidades de autoritarismo, totalitarismo e de mala educación, desde logo, eu non lle penso nin contestar. Non merece vostede ninguna resposta. Sí, como che digo, tú non sabes, home, pero ti que te pensas que eres ti, home? Ti que te pensas que eres ti? Ti que te pensas que eres ti? Ti que te pensas que eres ti? Joder, que xa está ben, macho. Me ten un pouco de educación que agora estou en uso da palabra. Non estás ti. Sí. Sí, home, sí. Vaite para Cuba, home, que chiche máis dunha vez. Que ali podes pregoar con esas políticas en Cuba, en Venezuela, Rusia, todos os países que che encantan. Ali é onde podes facer esa política barata. Entendes? Que é o único que eres. Un populista barato. Non tens nada máis. A señora Fernández, o camión, lóxicamente, vai a hacerse a FCC para que cada 15 días, a nosa interior, cada 15 días, ir simultaneando en todas as parroquias os puntos limpos. O sea, son dúas caixas. E despois o señor Bouzou, usted estará moi orgulloso de toda a labor que fixeron vostedes, pero se tanta labor fixeron e tanto tal, non sei como a situación, no ano 2022, que vencía o contrato, non sei como non se anticiparon e fixeron a renovación ao seu debido tempo. Ahora non estaríamos nesta situación. Me entende? O sea, non fixeron o traballo e agora preocúpelles. Agora preocúpelles e tal. E xa lle digo que nos próximos días terán a licitación, non se preocupe. Esa é a nosa forma de traballar. Menos leria e traballo. Non leria barata. Un momento, señor Cao. Non podemos interactuar preguntando un, contestando outra. Cada un ten que actuar cando lle corresponde. Señor Cao, rematou. Señor Ucha, ten vostede a palabra. Señor Cao, é increíble, tío. O sea, o de Cuba a Venezuela xa vai sair en todos os plenos, ¿no? Comunismo ou libertad, ¿no? Xa decía Ayuso que apoia a Trump e Trump que é colega de Putin. Al final, a ver si os que vais a estar máis cerca de Putin sodes vos que lle entregades sobres a Ayuso. A ver si va a ser... A ver, es que igual hai que contextualizar un poquito, Igual hai que contextualizar un poquito. Creo que é importante isto, ¿no? Porque vostedes lanzades cousiñas ao aire, pero non contesta, o concelleiro Cao non contesta, el pode falar sin micro, pero logo lle molesta que eu lle interrumpa sin micro, lle chamas vago e se enfada, pero non demostra o contrario, porque non demostra rigor, non demostra contestación con evidencias ao que se lle propón, incluso compañeiros que lle defenden o punto, e o máis importante, que os veciños e as veciñas de Pontareas sufren a súa mala xestión diaria. Porque o problema é que a política do señor Cao é a política do cuñado de bar, ¿no? Esa política de palmadita na espalda, decirle a todo o mundo o que quere escoitar, pero claro, logo a xente chega un momento, hai un tipo de xente que chega un momento que dice, a ver, este tipo me dixo fai
3 meses que o contenedor non sei que e agora se demostra co paso do tempo que non está facendo nada. Claro, porque eso aguanta un mes, 2 meses, 3 meses a un tipo da parte da poboación, pero hai outra parte da poboación que se dá conta. Se dá conta como todos os chanchulleos que vostede fai a través dos teléfonos. Ese é o problema, tío. Que vostede ten interiorizado a política caciquil. E ese é un problema gordo. A situación de Pontareas, a situación dos contenedores en Pontareas, que é algo que vemos todos os días, as veciñas e os veciños, cando vamos a tirar a basura, é un drama. Eu xa non lle pido que vostede estudie o modelo de Donosti. Xa non lle pido eso. Non lle pido que vostede estudie o modelo do casco histórico de Toledo. Non lle pido iso. Non lle pido tanto. Polo menos que non haya contenedores rotos. Polo menos. Pero analice un pouco vostede, estudie un pouco as alternativas que hai, desde un punto de vista de eficiencia, a sostenibilidade, unha recollida de lixos acorde ao ano 2025, que están os contenedores cheos de bolsas de césped, que os propios traballadores da empresa privada que contratou para desbrozar o Concello de Pontareas enchen os contenedores de césped. Senón que lle pregunte ao señor Mingos. Contenedores cheos con bolsas de césped. Esa é a vosa xestión. Que podrían estar en calquer lugar producindo biomasa ou favorecendo as hortas veciñais. Que vostedes non teñen nin programa, nin rigor, nin teñen gañas de facelo. Porque vostede todo o que xurda desta bancada van a decir que non, nos van a chamar totalitarios, autoritarios ás persoas que nunca gobernamos na nosa vida. Nunca gobernamos, pero somos totalitarios. É que iso é imposible. É imposible. Pero vostede siga con esa matraca que nos está vostede facendo a campaña electoral do 2027. Gracias, señor Ucha. E ten a palabra o señor Freitas. Bueno, vamos a ver. Eu creo que dixen antes, e creo que non me confundín, que isto das comparecencias terminan como terminan. Por eso o compañeiro, aquel, hai moitos anos, decía que non valían para nada. Depois, un pouco por alusións, Manuel, eu non vou favorecer a Jesús Cao, vamos a ver, eu son compañeiro del de goberno, pero ao mellor os compañeros do BNG, do PSOE, igual tamén trataron con FCC. Sabe que teñen un contratazo, sempre o dixen desde hai 15 anos, ou 20, teñen un contratazo, para min, pero eles nunca van a dar o brazo a torcer. Vos luchastes contra eles, sabedes, non pondredes, luchastes no sentido de que fixeran as cousas mellor, non? De reparar os contedores e cousas desas, non? O señor Cao, eu imagino que lle está pasando máis do mismo, non? Estarme sacando unha foto, Eva, ou gravándome. No, bueno, estás con móvil, vale. Pensei, perdona, que me estaba sacando unha foto ou gravándome para ter un recuerdo meu. Perdona, Eva. Bueno, depois, Manuel, quizás teñas, porque hai moitos sitios que non hai forma humana de onde poder botar esa erva, é certo. É certo, non hai. Home, se funcionara todo mellor, posiblemente. Pero non hai que reconocer que é a verdade o que dice Manuel. Pero tamén é a verdade que isto ven de atrás, que non é fácil. Pero bueno, que pouco a pouco esperemos que se mellore, non? Esperemos que se mellore. Non me criticar, por favor. Veña. Está ben. Gracias, señor Freitas. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, pois agradecer á presidencia este segundo turno que non estaba contemplado no ROM, pero o aproveitamos, non hai problema. Bueno, é un lapsus, non pasa nada. Concelleiro, solo decirlle que quizás lle falta a vostede intensidade na hora de dirixir a súa concellería, porque, bueno, pois o que acaba de contar o señor Freitas, non? Que acaba de confirmar que iso ocurre, e tamén, pois, por exemplo, nos
Tamén, por exemplo, nas escolas, non? Cando se fai poda, cando se limpa, no goberno anterior enviábamos ao Departamento de Medio Ambiente para que fixera a recollida de todo iso. Actualmente, o Concelleiro de Educación parece que lle di aos traballadores que cada departamento é independiente, polo tanto, que o recollan, o boten no lixo e listo. Polo tanto, señor Cao, creo que debe poñer un pouco máis de atención na súa concellería para que isto non ocurra. Gracias. Gracias, señora Fernández. Efectivamente, ten vostede razón. A verdade que iba a comentar de que, se queremos continuar cos puntos do orden do día, que temos moitos de meses atrasados, dentro do que vostedes entendan, o que están dentro dos seus tempos, rogaría que fóramos máis breves, porque así sacamos temas para adiante. Vamos chegar a Corpus e temos unha pregunta de Corpus. Ese é un exemplo. Entonces, señor Bouzou, cerra usted. Ben, a cuestión é que como pecho eu, pois vai a seguir sin responder o señor concelleiro, porque, claro, eu insistí, vostede dixo, fixemos accións para mellorar a recollida selectiva, preguntamos de cales, non sabe decirnos cales, en fin. Bueno, unha cuestión que non é do punto, pero que dixo antes o señor Freitas, vostede dixo que tamén recibira, non era deste punto, que tamén recibira a convocatoria do punto anterior só con 5 horas de antelación, pero vostede levantou a man e votou igual que o goberno, entón, estas cuestións hai que telas en conta. Mire, a cuestión aquí, señores do Partido Popular, señor Cao, é o interese nulo que vostedes teñen con este asunto, porque a súa chegada foi realmente un retraso, un retroceso nese camiño que se iniciara na loita contra o cambio climático. E ademais é tan hipócrita esa actuación que vostedes pretendían vender como propio o éxito dunhas medidas nas que vostedes non crían. Porque cando os pillaron co carrito dos helados, con esa nota de prensa adxudicándose ou atribuíndose uns méritos que non eran seus, claro, en canto alguén os pillou, rapidamente iso desapareceu, incluso se falou con algunha persoa para que non se publicara, que pasa que, como algún medio digital xa o publicara, pois xa non se pudo dar volta atrás. Vostedes mesmos estaban recoñecendo unha nota de prensa que o modelo que implantara o BNG en Ponteareas en materia de biorresiduos que era un éxito. Vostede mesmo recoñeceu nunha nota de prensa. Entón, se vostedes recoñecen públicamente que é un éxito, non veñan aquí a decir que é insuficiente, que non se fixo nada, porque aparte vostede falaba aí mezclaba cousas, falaba de bueno, hai que abordar as cuestións con certo rigor, con certa seriedade. Vostede aí mezclaba o lixo coa xestión de biorresiduos, o contrato do lixo coa xestión de biorresiduos. Isto é unha cousa totalmente diferente. Falamos do quinto colector, falamos de biorresiduos, falamos dunha cuestión que xa vai máis avanzada. Aquilo de incinerar na Picaraña quedou xa moi atrás. Agora xa estamos na cuestión dos biorresiduos. E vostedes, que tanto falan do seu interese, é que houbo colectores marróns que botaron meses estropeados, sin poderse abrir. Viñan aquí as persoas que querían abrir coa tarxeta e dicían, non sabemos, ou a tarxeta, a ver, vai a informática, vai non sei que, a tarxeta non funciona, nadie sabe como se abre, como non se abre. Despois, como resolveron? Colleron o colector, arrimaron a parede, que así xa nadie sabía que non funcionaba. Como xa non podían pasar, para poñer a tarxeta, pois así resolveron. E ainda, creo que en algunha rúa ainda está así resolto, porque ainda vostedes non fixeron máis nada. Polo tanto, non só que os animamos, e remato, é a que cambien xa dunha vez por todas o rumbo na política de residuos. Hai que apostar por un modelo de xestión baseado na compostaxe da materia orgánica e converter Ponteareas nese concello verde e sustentable á altura do que a sociedade nos require. Nada máis por agora. Gracias, señor Bouzou. Señor Freitas, realmente entendo que non houve lesións, pero non teño en convite permitirlle un momento moi corto contestar. Ten que estar colorado, non nos pode parar. Bueno, vamos a ver, hai que darle un toque de...
que darle un toque de humor. Hai que darle un toque de humor. Señor Bouzou, vamos a ver, eu estou antes recibindo, isto non é programa meu, non é, isto foi programado. Señor Freitas, gracias. Xa son alusións. Siguiente punto de orden. Siguiente punto de orden do día. Solicitude de POSOI desde febreiro de comparecencia ao Pleno do Conselleiro de Mobilidade e Seguridade de don González Carrera. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, gracias. Ben, señor Freitas, a verdade é que sorrir é importante, e rir é importante. É un xeito de afrontar a vida, dende logo. Ben, o Concelleiro de Mobilidade e Seguridade ven de gastar máis de 20.000 euros para instalar unha rede de videovigilancia do tráfico mediante rede 4G a través de cartos da Deputación, que lembremos que son cartos de todos e todas nós. Instalacións de cámaras na Glorieta dos Alfombristas, Glorieta de Salvaterra, Glorieta Avenida de Galicia, Avenida Constitución, Praza Bugallal, Praza Mayor, Praza Perillana. En total, 14 cámaras de visionado para converter Pontareas nun gran irmá. Estas cámaras de visionado levarán lector de matrículas. Solicito un pouco de silencio, porque senón... Si, rogo aos concelleiros que non falen entre eles, que está unha intervención dunha concelleira. A decisión de colocar estas cámaras para a vigilancia debe ter previamente un estudo de necesidades onde se poda facer unha valoración obxectiva acerca da colocación destes dispositivos. A Axencia Estatal de Protección de Datos advirte que cando sexa probable que un tipo de tratamento en particular, si emprega novas tecnoloxías pola súa natureza, alcance, contexto ou fins entraña un alto risco para os dereitos e liberdades, o responsable realizará antes do tratamento unha avaliación de impacto. Coa instalación destes mecanismos de videovigilancia nas rúas, cremos que non existe proporcionalidade entre os obxectivos que podería satisfacerse mediante estes mecanismos e, por outra banda, os sacrificios doutros dereitos que se verían afectados, o que nos leva a cuestionar se a labor policial é a prevención de delitos ou a de controlar ou supervisar a poboación, además do risco de estigmatización de determinados lugares e colectivos. Por anteriormente exposto, o Grupo Municipal solicita a comparecencia do Concelleiro de Mobilidade e Seguridade para explicar os seguintes asuntos. Por que non consta no expediente ningún informe que acredite a necesidade de vixiar mediante videocámaras o tráfico? O pasado 29 de abril de 2024, na Xunta Local de Seguridade, manifestouse que Pontareas era unha vila moi segura ao baixar os delitos e non se constatou ningún dato negativo en seguridade, polo que instamos a que nos indique que datos e feitos motivan a elección da colocación de cámaras de vigilancia. Quen vai ter acceso a esas cámaras e que cualificación terá persoa ou persoas autorizadas? Se as cámaras son exclusivamente para a vigilancia do tráfico, de que xeito se van a asegurar que se respetan os dereitos e liberdades das persoas? A colocación de cámaras responde á insuficiencia de axentes para realizar a súa labor? De non ser así, vaise designar a un axente en cada quenda para visionar as cámaras ou se fará aleatoriamente? En que casos teñen vostedes previsto sancionar por infraccións cometidas? Empregaránse as cámaras para buscar infraccións? Cal é o obxectivo final que se persigue? No Concello de Vigo existe un departamento da Policía Local que revisa in situ durante 24 horas do día as diferentes cámaras colocadas na cidade para vixiar os túneles, semáforos, atascos, accidentes e demais casuísticas producidas pola circulación de máis de 200.000 vehículos ao día. Cree vostede que a situación actual de Pontareas é comparable? Sabe cantos vehículos circulan por Pontareas ao día? Considera que co volume de vehículos que temos en Pontareas, os axentes da policía non son capaces de xestionar o tráfico existente? Gracias.
Gracias, señora Fernández. Como a petición da comparecencia é deste concelleiro, os estou asumindo presidencia, pero vou a comparecer igual. Votos a favor da comparecencia? Según a moción que presenta a comparecencia, que presenta o Grupo Socialista, en base a instalación das novas cámaras de vigilancia que se colocaron en diferentes puntos de casco urbán, tanto Avenida Constitución, Plaza Bugallal, Plaza Mayor, Plaza da Perillana. A verdade é que me sorprende esta comparecencia por parte súa, debido a súa propia información que ten vostede como profesional, pero a verdade é que me sorprende cando vostede mesmo tendría que facerse, en parte as preguntas que me fai aquí, verdadeiras reflexións. E as verdadeiras reflexións son que nos inventamos algo en Pontareas que en outros lugares non existe, e que Pontareas é distinto e outros concellos de igual censo, de igual habitantes ou moito menos teñen instalación de cámaras, entonces tamén van de gran hermano eles, ou é que nós perdéramos o tren e realmente non estábamos actualizados en datos tan importantes que necesita a policía en este caso para controlar o tráfico e para outras cuestións tan importantes. A verdade é que me sorprende, e me sorprende porque que pregunte vostede donde perfectamente aparte están ben señalizadas as cámaras, perfectamente con unha placa suficiente, cando en Viveiro, en Lugo están colocadas, cando Gondomar instala 6 cámaras de seguridade en el Concello, cando Tui controlará con cámaras diferentes zonas, cando as cámaras en diferentes lugares de Marín, en Carballo, é dicir, que é o que pasa? Que en eses concellos pasoulle como a nós, tomaron unha visión de que alguén lle dixo que había que colocar cámaras e colocarnas? A verdade é que me sorprende, e me sorprende intentar por unha duda, crear unha duda na rúa como se as cámaras van a gravar a calquera. É vostede mente coñecedora do rigor e o estrito que é protección de datos. Pero voulle dar un dato. Cando gobernaba vostedes en coalición, vostedes tiñan unhas cámaras instaladas na guardería municipal, na parte traseira e en outros lugares, e cando este concelleiro preguntou se esas cámaras tiñan autorización e presentou un escrito a protección de datos, non as tiñan. E cando chegou a reclamación de protección de datos, ese mesmo día estaban colocando os carteles aí en esa ventana do Concello, en a propia gardería, dicindo cámaras e, en este caso, alarma. Co cal, a verdad que, por eso me sorprende meterse en un lugar donde non son exemplo de nada. E se somos exemplo de algo é que, en primer lugar, según a primeira pregunta que me fai vostede, por que non consta no expediente nun informe que acredita a necesidade? Porque este concelleiro ten diferentes reunións periódicas coa xefa de policía, co oficial que existe ahora mesmo e cos propios policías, e o cal falaron desa necesidade. Pregunta vostede que a Xunta Local de Seguridade manifestou que Pontareas era unha vila moi segura a baixar os delitos. Efectivamente. É que ten que ver isto co que estamos falando. Se as cámaras non son para os delitos, é que se está contradicindo. Son para o control de tráfico. Que poden axudar no esclarecimento de delitos? Por suposto. Que as forzas de seguridade poden utilizarlas para esclarecer delitos? Por suposto. Pero por iso, en duda, desde logo, que non o acabo de entender. Quen vai a ter acceso a esas cámaras? Home, creo que vostede se accedeu ao expediente ou se accedeu ao informe, ao decreto onde autoriza e onde se cumple protección de datos e onde pon claramente quen é realmente o registro interno de vigilancia, dice: finalidade da instalación de las cámaras, tráfico, departamento responsable, policía local, personas autorizadas con acceso a las máquinas captadas, jefa de policía local y oficial de la policía local, número de cámaras instaladas, 8, lugares en que se encuentran, ver hojas adjuntas, en su caso de servicio prestado, non un tercero, identificación de la entidad encargada del tratamiento, no, lugares de colocación de las carteles informativos. Fixemos, non era obligatorio por ese cartel tan grande como se fixo. Coa pegatina que levaban as caixas eran suficientes. Pois non, quixemos que realmente estean. Plazo de conservación das imágenes, 30 días, señora Fernández. Isto é cumplir coa legalidade, isto non é facer o que facían vostedes. A verdade é que tiñan que ser un poquinho máis rigurosos cando fan certas comparecencias que, ao final, todos se saben.
Quen vai a ter acceso? Se as cámaras son exclusivamente vigilancia ao tráfico, do xeito, quen van a asegurar que se respeten os dereitos e libertades? Pero que dereito e libertad? Que me está falando vostede a mí? Se usted entra en un supermercado está grabada, se usted entra en un aparcamiento está grabada, se usted vai a cualquier lugar a unha entidade financiera está grabada, pero que está chamando irresponsables a jefa de policía? Entendo que non, que debe ser un erro que acaba usted de escribir aquí. Entendo que se lle foi a man, pero hai que ser un poquinho respetuosos con estas cuestións. Pero que diga vostede a colocación das cámaras responde a insuficiencia de xentes para realizar esa labor? Non. Gracias ás cámaras xa se esclareceron varios accidentes de tráfico, porque non coincidía unha declaración, en este caso, de un conductor con outro. E a cámara todo lo dice e todo lo aclara. En que casos teñen vostedes previsto sancionar? Pois en todas as infraccións cometidas. Vostede, funcionaria de tráfico. Como vai usted dicir, en cales van vostedes a facer infraccións? Vamos a discriminar? Vamos a decir unhas e outras non? Se é un funcionario de policía que ten que ver esas cámaras e o que fai unha infracción ten que, desde logo, facela. Pero máis, a maioría das cámaras teñen lectores de matrículas e automáticamente, donde pasa ese vehículo en diferentes lugares, saben, sale un listado onde que vehículos se saltaron unha dirección prohibida, etcétera, etcétera. Co cal non villamos a descubrir nada, isto xa existe en calquer lugar. Despois dice que en que casos teñen vostedes sancionar por infraccións cometidas. Xa lle contestén, enfragaránse as cámaras para buscar infraccións. A ver, pero é que de verdad que non entendo as preguntas. No colexio, no Concello de Vigo, pero que non é cuestión do Concello de Vigo, volvo a dicir o mismo. Redondela, Marín, Cangas, Tui, Carballo. Pero que ten que ver o Concello de Vigo coa instalación destas cámaras en Pontareas? A instalación destas cámaras son para control do tráfico, son para mellorar, desde logo, ter datos reais, son para infraccións de vehículos que se fan e que somos todos coñecedoras. E tamén lle vou dar un dato máis. Vamos a seguir colocando cámaras, pero bastante máis cámaras, porque desde que hai as cámaras se han erradicado certas conductas incívicas de algúns cidadáns. En algún caso ha salido xa. Esa é a realidade. Estamos nunha sociedade con moita complejidade. E esa é unha realidade. E aí non me vou a esconder. Entendo que está contestada a comparecencia. Vou a facer un turno de intervencións. Señor Ucha, usted... Señor Ucha, ten usted a palabra. Entendendo parte do discurso que o concelleiro sintetiza, a mí me preocupa que a necesidade non estea recollida en ningún lugar. Que vostede teña reunións con quen sexa, a jefa de policía, o oficial que sexa, eso ten que estar recollido. Vostede é un cargo público. E iso ten que estar recollido nun expediente ao que nós debemos de ter acceso. Porque, evidentemente, como se expón na exposición de motivos, é fundamental ter ese diagnóstico. Eu non estou cuestionando o diagnóstico, simplemente estou cuestionando que non temos acceso a él. E creo que é importante. Haberá actas desas reunións. Se saberán cando se celebran. Supoño, non sei. Pois que se emitan os informes oportunos. E logo fala de problemas serios de tráfico en Pontareas, e eu creo que é certo, non? É dicir, Pontareas ten un problema de tráfico agora mesmo, pero un problema real. E calquer persoa que viaxe a Pontareas en hora punta, 7, 8 da tarde, ou incluso os venres máis horas, detectamos un problema serio na Avenida Castelao, na entrada por Anguares, na entrada pola Nacional 120, e as propostas que fai este goberno para dar solución a eso pouco teñen que ver con solucións reais que non teñen un impacto brutal no ecosistema, non? E curiosamente, de tráfico se trouxo aquí unha proposta que viu a comunidade educativa, de feito do Barral, trouxo aquí unha proposta de seguridade. E sabedes que pasa? Que siguen esperando. Aquí se dixo que se iba a facer, pero siguen esperando a día de hoxe. A comunidade educativa do IES o Barral sigue sufrindo os mesmos problemas que sufriu cando viu fai meses aquí. Siguen esperando. Que estamos esperando? A que haya un accidente. É urxente. En 20 días acaba o curso. Tedes 2 meses aí para poder dar solución, pero é un problema de tráfico. É un problema de tráfico real. Donde regula o tráfico a policía local? Por que é tan selectivo a regulación do tráfico da policía local? Por que non hai un criterio claro de problemas reais de tráfico? Por que hai lugares onde se ve a policía local regulando o tráfico e en outros lugares non? É que a mí me chama moita atención isto. Hai un problema en Pontareas de megalomanía.
Nos creemos con uns aires de grandeza, non deixamos de ser un grandísimo pobo de 23.000 habitantes. E eu creo que isto é importante. Os recursos públicos teñen que ser acorde á nosa cualidade de pobo grande e cidade pequena. A mí non me vale que isto se faga en Tui, que se faga en Redondela. A mí é que isto non me vale. Que se o fan mal, eu non o sei se o fan mal ou o fan ben, Pero non vale decir que como fixeron os outros e xa facían mal, nós tamén podemos facer. Como os outros xa traían expedientes de urxencia, non os podemos facer. Non, non. É que ao mellor esas localidades están facendo mal. Non o sei, repito. Nós non temos estudiado isto en detalle, porque nos falta información. Evidentemente, para ter esta información necesitaríamos ter acceso á información que consideramos que o concelleiro ten. Nós non cuestionamos a boa vontade do concelleiro en materia de seguridade, pero nos chama moita atención porque logo en materia de mobilidade se abren rúas que generan problemas de seguridade. Xa falamos mil veces aquí do modelo de mobilidade do casco urbano de Ponteareas. Xa falamos aquí das dificultades que teñen as persoas con diversidade funcional. Xa falamos aquí das dificultades que teñen as persoas con mobilidade reducida. Eso tráfico tamén, Eso seguridade tamén. E ao mellor é prioridades. Ao mellor é prioritario esas cousas. Ao mellor é prioritario que a zona azul funcione como ten que funcionar. Ao mellor é prioritario eso. Porque cantas persoas chegamos á máquina da zona azul e non está operativa? Cantas veces nos pasa eso? Non vou entrar en cuestións persoais, Juan Carlos. Non vou entrar en cuestións persoais, porque creo que non merece a pena, pero creo que leccións túas sobre seguridade ou sobre infraccións co coche, a mí me chama moita atención, porque un día falamos aquí no pleno e saímos aí fora e digo, joder, tío, vamos a ter rigor todos, vamos a hacer pedagogía, porque eu creo que é importante, e creo que realmente vostede se cree isto de verdade, porque eu sí que en isto confío no teu criterio, e confío en que sí que cree na seguridade, e sí que cree en construir unha vila máis segura, pero aplíqueo ben, por favor, e non sea sesgado en este aspecto. Gracias, señor Ucha. Señor Freitas. Vale, a ver se agora temos máis suerte entonces. Sigo opinando o mismo das comparecencias, do resto xa non vou entrar porque, bueno, cada un ten a súa forma de pensar, pero sí me gustaría recalcar unha cousa. Eu creo que as cámaras incluso chegaron tarde case a todos os lados. Se hubieran chegado antes, posiblemente hubiéramos collido o autor, o autora, o autores ou autoras que fixaron as pintadas á anterior alcaldesa, por exemplo, tanto aquí no Concello como na Igrexa, o vertido de aceite queimado tamén para, entre comillas, fastidiar ao anterior gobierno. Entonces, Vanessa, perdóname, pero díxenche que se tiña que dicir algo, e vou dicir, creo que as cámaras chegaron tarde. Ojalá haya moitas máis para todo, para o tráfico e para o vandalismo, etcétera, etcétera. É unha opinión moi personal e eu que penso, como sempre. Gracias. Gracias, señor Freitas. Ten a palabra o señor Bouzou. Sí, moi brevemente, porque, bueno, xa está bastante debatida a cuestión e tampouco, bueno, consideramos que dé para moito máis o debate. Nos o que sí que nos cuestionamos é dende cando están realmente postas en marcha, porque, bueno, todos podemos, e as persoas que seguimos o día a día da xestión municipal, sabemos cando se licitaron, cando se adxudicaron, cando se colocaron, porque se mirou na rúa. É certo que tardaron un pouquiño en sinalizarse, é dicir, a sinalización que hai agora non está dende que se instalaron, e sí que é certo que dende que se instalaron ata que se colocaron as placas, según puidemos comprobar en algún parte da policía local, a policía utilizou esas imaxes para esclarecer algunha cuestión, cousa que entendo que é normal e que están para iso, pero nos o que queremos saber é desde cando realmente están postas en marcha, porque, como lles digo, consta en partes da policía de que se solicitou acceder a esas imaxes para esclarecer casos cando aínda as cámaras non estaban sinalizadas e cando aínda a veciñanza malamente sabía que se instalara. Entón, nada, simplemente esa cuestión, ter esa garantía, e si temos a certeza de que non houbo ningún incumprimento na cuestión de grabación da vía pública, e si nos pode aclarar esa cuestión, e pola nosa parte nada máis. Gracias, señor Bouzou. Señora Fernández.
Ben, evidentemente, concelleiro, como vostede afirmou, eu intento falar do que sei. Se non sei, me informo e se non, non falo, non? Por iso, noutros lugares que vostede menciona, non coñezo a casuística que poden ter neses lugares, pero sí coñezo Pontareas e sí coñezo, por exemplo, Vigo, que é onde desenrolo a miña actividade, non? Di vostede que necesitan datos para controlar o tráfico. Que datos necesita para controlar o tráfico? Non se necesitan datos para controlar o tráfico. Datos para controlar o tráfico poden necesitar nunha grande cidade. Por eso poñe o exemplo de Vigo, non? Que ten semáforos, que ten pasos inferiores, que ten pasos elevados, pois aí sí necesitas datos, non? E que ademais os números están a favor nosa. É dicir, os datos de delincuencia son vos en Pontareas. É unha vila segura, non? Polo tanto, creo que é totalmente fora de lugar intentar poñer estas cámaras. Pero es que ademais di vostede que van a sancionar todas as infraccións cometidas. Bueno, pois entón non están destinadas só para o tráfico, porque dixo vostede que lle permitiu ao visionado pois acadar actitudes incívicas, é dicir, entón non están só para tráfico, non? Porque vostede mesmo acaba de afirmar. Por eso eu lle decía que hai unha liña moi fina entre iso e os dereitos e liberdades que protexe a Constitución española, especialmente na protección á propia imaxe e o dereito á privacidade. Polo tanto, señor concelleiro, creemos que é necesario intervención da policía, intervención na rúa, a pé de rúa e prevención. É fundamental. As cámaras para nós agardo que non sexa así, pero as cámaras o que van a facer vai a ser utilizalas para cousas totalmente distintas que controlar o tráfico, porque o Pontareas non é unha vila que teña excesivos problemas de tráfico. Ten puntualmente problemas de tráfico, como dixo o compañero de Pontareas en Común, nos accesos ou nas salidas de institutos e colexios, pero non ten un tráfico como para ter que estar sometido a un control de videovigilancia. Gracias. Gracias, señora Fernández. A señor Ucha decirlle que pode usted acceder ao expediente 2637/2024, o señor Ucha, donde ten a memoria justificativa do técnico competente para a solicitude deste proxecto, desta memoria que presentamos para os plans máis provincia, co cal está máis que justificado. Para aclararlle tamén, as reunións que se fan entre un concelleiro e o jefe da policía e o oficial, non hai nadie levantando acta. A ver, son reunións de traballo. Son reunións de traballo e non hai un ata, señor Ucha, é para aclararlle, non é por outra cuestión. É que vostede dice que non duda da miña voluntad, despois a final deixa, pero bueno, confíe na miña voluntad en ese tema, en seguridade vial. Señor Bouzou, a posta en marcha foi cando se firmou o decreto de que cumplíamos toda a normativa de protección de datos. Bueno, tal como dice a normativa. Aparte desas identificación que tiñan as caixas que existen nas cámaras, colocáronse esas indicativos máis grandes. Hasta ese momento non funcionaron oficialmente para o que teñen que funcionar. O resto descoñezo, tamén yo digo. Despois, por outro lado, claro que son para controlar o tráfico, señora Fernández, pero calquer cámara, cando surge calquer incidencia, calquer conduta incívica, as forzas de seguridade utilízanas, usted sabio, é coñecedora. Ou cando surge calquer incidencia en calquer lugar, non van a locales comerciales, locales privados, a preguntarlle se teñen cámaras, se hai unha que colle alguén da rúa e lle deixa ver para ver se pasou algún presunto que sabemos como é. Usted estuvo a frente de tráficos, o de seguridade sabe como é isto. Entonces, a finalidade, desde logo, está máis que justificada.
E non lle vou dicir polos 26.000 euros, porque a verdade que foi un proxecto, foi unha memoria moi ben redactada, foi, desde logo, un presuposto que mira outros concellos e é totalmente distinta. Se algo teño, e ten este goberno, polo menos, o noso grupo, temos claro a hora de gestionar os cartos públicos. Témolo moi claro. E se temos que pelesarnos dialogando cos proveedores, si o facemos. Co cal, eso está máis que justificado. Entonces, con todo iso que lle quero decir é que non se pode pôr en dúda, non se pode, de verdade, que me parece moi fuerte decir de que xeito se van a asegurar que se respetan os dereitos e libertades de persoas. Señora Fernández, volveu a decir cando volveu a intervir agora. Non pode pôr iso en dúda. Non pode pôr iso en dúda, que está pondo en dúda que un funcionario policía da local ou un funcionario do Cuerpo de Seguridade do Estado, outro funcionario calquera, está pondo en dúda o traballo. Eu sei que non o está pondo en dúda. É que non podemos polo en dúda, porque entonces aquí rompe algo. Entonces, as cámaras son para unha funcionalidade que entendemos que é máis que justificada. Somos un concello que necesitábamos e discrepo totalmente de vostede cando dice que Ponteareas non ten problema de tráfico. Ten graves problemas de tráfico por un problema totalmente distinto de comunicacións, por suposto. Co cal, creo que a comparecencia está máis que debatida. Pasamos ao seguinte, ao apartado rogos e preguntas. Rogo presentado 19 de novembro polo PSOE respecto á localización das novas instalacións deportivas. Señor Prego, ten vostede a palabra. Boas noites, gracias, presidente. Bueno, a dificultade que ten tratar temas de fai 7 meses é que perden actualidade, cámbiase o foco, etc. Aquí, cando nos o plantexábamos, era ante un anuncio dunhas pistas deportivas que ao final quedaron en un módulo de atletismo e ainda por encima en contra da opinión dos atletas. Por tanto, nós do Rogo non somos moi optimistas vendo o que aconteceu durante todo este tempo con respecto a eso, pero o que tratábamos de trasladar no Rogo era a necesidade de pornos de acordo en ter un espacio dotacional deportivo onde poidamos localizar as novas instalacións e incluso nos entendemos que podríamos traballar de cara a futuro. Sabemos que é unha operación complexa de tamén trasladar as instalacións municipais da Freixa porque están continuamente sufrindo as graves consecuencias das inundacións que se provocan polo desbordamento do río Tea. Ese o Rogo, esa era a nosa capacidade de crear un debate constructivo. Lamentablemente creemos que o goberno durante estes meses, por eso digo que ten estas cuestións, os rogos tratados con tanto tempo, xa deu mostras do contrario, donde pretende, incluso chegou a defender neste pleno que se iba a facer unha instalación deportiva de atletismo nunha parcela e que logo se podía ampliar a parcela de enfrente. Por lo tanto, non llevemos nos grande vontade de crear unha gran área deportiva que nos permitise localizar todas as instalacións deportivas e corrixir o mellor as situacións do pasado. Pero aí está, nos o deixamos encima da mesa e nos gustaría que houvese un gran debate en Ponteareas que preparáramos a Ponteareas do futuro en canto á localización de instalacións deportivas. Nada máis, moitas grazas. Gracias, señor Prego. Le contesta ya o señor concelleiro de Deportes. Boas noites a todos. Bueno, vou responder igualmente, ainda que leve esos 6-7 meses aquí. Di bastante de que fai 2 anos todos os desa bancada estabades nesta, menos Manuel, e hasta fai 2 anos non facía falta unha comisión técnica con persoal. Non sei por que agora xa sabemos que nestes 2 anos, bueno, o deporte en Ponteareas creceu, está claro, pero non hasta ese punto, creo eu. Logo, que máis? O tema tamén que instades a construción dunha nova zona deportiva dotacional para a construción dun novo pabellón deportivo. Estamos a traballar para conseguir os fondos, creemos que é moi necesario para Ponteareas, os clubes tanto de patinaxe como de baloncesto como de hóquei non teñen horas, están chegando clubes novos e temos que decir que é o que hai, que non temos horas. E nada, de paso que teño esta intervención a aproveitar
para decirvos que nas próximas semanas sairá outra vez a subvención a clubes deportivos. Este ano conta con 200.000 euros a repartir, pouco máis. Seguiremos traballando no que desde o Goberno vexamos oportuno. Gracias, señor concelleiro de Deportes. Pasa ao seguinte rogo. Rogo presentado 19 de novembro de 2024 polo Bloque Nacionalista Galego sobre a extracción da Casa Cultural de San Lorenzo de Oliveira e a súa contorna. Ten a palabra o señor Bouzó. Sí, moi brevemente, porque, bueno, neste rogo que pedíamos, e, bueno, seguimos pedindo, era que se realizasen as actuacións oportunas no espazo exterior da Casa Cultural de San Lorenzo de Oliveira e valorar unha serie de arranxos que temos constancia de que dende que se presentou isto, pois xa dende o Goberno se produciron avances e mantuveron encontros con esta asociación, polo tanto, imos a retirar este rogo e permitir que se pase ao seguinte. Gracias, señor Bouzó, pero permítame aclararlle, porque son eu o que iba a contestar e non por outra cuestión. A Asociación de Veciños reuniuse con noso pasado ano e pedinos unha serie de melloras para ese lugar. Entre eles era preparar o rellano da parte interior entrando á izquierda, colocar iluminación e prepararlle polo lateral. Como vostedes son coñecedores, aínda vivía unha profesora. Esa profesora fixemos un seguimiento, como entendo que fixeron vostedes no seu momento, para a ver se estaba utilizando correctamente a vivenda. E era unha profesora que hasta nós fixemos a reclamación, en este caso a Delegación de Educación, pero foi unha funcionaria que se retirou aos 70 anos. É dicir, ainda prolongou a súa actividade laboral. Co cal, rematou fai pasado uns meses, xa temos ocupación desa parte da vivenda que tan é necesaria para o colectivo neste caso, e por riba pois fixemos unha solicitud que lle colaboramos e axudamos a Asociación de Veciños, a Diputación Provincial para arranxo do tellado, como ben sabrán vostedes se visitaron o lugar, polo que dicen, de que necesita pois unhas melloras. Quer dicir, o traballo non é da hora porque presentaron vostedes, o traballo ven de atrás. Lóxicamente, vostede utiliza o que consideran, nada máis. Pasamos ao seguinte punto. Rogo presentado polo BNG sobre a reconsideración de uso da nave de Aceiros. Sí, claro, este rogo estou vendo aquí a data do 18 de decembro do 2024. Entón, claro, é como se agora os do Madrid ainda queren ganar a Liga, quero decir, por poñer, no, home, retiro iso, non quería ofender a ninguén, quero dicir, é como ir a algo que, bueno, pois que xa sabemos que non hai volta atrás, non? En calquera caso, aproveitamos igualmente o rogo para, bueno, porque nos o que defendíamos era que a nave de Aceiros, pois que foi rehabilitada por un goberno do BNG e que conseguiu fondos europeos para, bueno, pois facer deste espazo un equipamento sociocultural, unha gran praza cuberta para celebrar eventos e actividades e, bueno, pois vostedes atoparon este proxecto en marcha, paralizaron, cambiaronlle o uso para destinar a un novo mercado municipal e, bueno, eu creo que a vista está, non, de que este espazo é o idóneo para ese tipo de actividades. Vostedes aínda siguen realizando ali este tipo de actividades porque saben que realmente non hai un espazo como ese para poder facer algunhas das actividades que ali se teñen posto en marcha, aínda recentemente con esa xornada das ciencias, e nos o que, bueno, pues este rogo no que nos propuñamos era reconsiderar a súa decisión de crear un novo mercado na nave de Aceiros, mantendo o uso que tiña previsto a vista da demostrada idoneidade deste espazo para as actividades socioculturais que ali se veñen celebrando. Sabemos dos avances que teñen dado vostedes nesta cuestión para realmente facer ali un mercado, entón, bueno, pues sabemos toda esa licitación que está en marcha, entón, bueno, pues nos mantemos o rogo, ainda que saibamos pues, que vostedes van a seguir no seu empeño, evidentemente. Gracias, señor Ucha. Non aceptamos o rogo, perdón, señor Ucha, señor Bouzó, non aceptamos o rogo porque sabe o proxecto que nós temos en marcha ali, o mercado, pero vai ser con espacios polivalentes para as dúas actividades, tanto a esa como a do propio mercado. Pasamos ao seguinte rogo, que é un rogo do señor Ucha respecto á organización dun servicio de conciliación da vida familiar e laboral. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, bueno, xa dixeron as compas, ¿no? Isto pasan de actualidade, porque isto era para Semana Santa, pero sí que é certo que ten de actualidade. Bueno, simplemente un apunte, como non intervimos nos robos, ainda que o robo permitía, pero, Nico, que pena que non coñezamos a túa opinión sobre o módulo de atletismo, porque tires recién chegado a
a esta corporación e, bueno, chegar a sus meses e como Concello de Deportes non coñecemos todavía o que opinas do módulo. A mí me gustaría que saber a túa opinión porque creo que seguramente tería sido interesante, indiferentemente do que da disciplina co goberno, ¿no? Porque ao final eso tamén, bueno, é un valor que en política se ten, pero sería curioso, e tamén recordar o tema do plan director das instalacións deportivas, que eu creo que é interesante regular eso e que seguro que é un acordo sería un acordo de corporación, ¿no? Coñecer un pouco as instalacións e sabemos que é un problema que temos en Pontareas e que hai que solucionar, porque Pontareas é unha gran vila de deportistas e mellor que ti, pois seguramente non o sepa moita xente a importancia de apostar por este tipo de espazos para logo poder ter éxitos na vida, ¿no? Dito isto, o rogo pois ten que ver coa conciliación. Pontareas é unha gran vila que carece de grandes recursos e eu creo que isto é importante. O tema da conciliación familiar é un tema recurrente, non? Se fala moito de campamentos de conciliación, se fala moito de campamentos de verán e demais, pero ao final non acaban de dar solución aos problemas reais da xente, especialmente da xente con crianzas, non? Pero ollo que tampouco exclusivamente con crianzas, porque seguramente, se falamos de conciliación, tamén tenemos que falar de cuidados ás persoas maiores, de cuidados ás persoas dependientes. Eu creo que hai que integrar unha mirada holística sobre esta realidade que moitas veces impide que haya persoas que podan disfrutar do tempo libre e, en consecuencia, de momentos de ocio. Dito isto, falamos tamén de conciliación laboral, e que xa é inviable, non? É dicir, vostede, concelleiro, sabe perfectamente que os campamentos son unha gran necesidade. As familias non teñen un recurso porque, desgraciadamente, o tempo de traballo é superior ao tempo de que as crianzas están nas escolas. E non temos moito tempo para estar coas nosas fillas e cos nosos fillos e que o mundo laboral nos consume. Habría que darlle tamén unha volta a isto, non? Quizás esas políticas que vos defendedes van en contra desto, non? Nós defendemos políticas de redistribuirlo todo, é dicir, trabajar menos e trabajar mejor. Nos apostamos pola reducción do traballo e a repartición do traballo. Creo que isto é importante tamén, que en Pontareas apostemos por eso. Tamén sería interesante, por exemplo, que fagamos un exercicio de conciliación cos traballadores e as traballadoras públicas. Por que non abrir un debate cos sindicatos para reducir a xornada laboral dos traballadores e das traballadoras do noso Concello? Por que non reducir as 32 ou as 35 horas? Por que non traballar en eso? Pontareas en Común trará algunha proposta en materia disso. Porque creo que é importante dar exemplo, porque a conciliación está moi ben facer campamentos de verán, pero hai que tamén acompañar isto de outras cousas. Dito isto, Pontareas en Común presentaba que desde o Concello se traballe na organización dun servizo de conciliación de vida familiar e laboral para os días non letivos de Semana Santa. Isto está evidentemente caducado, vale para a seguinte Semana Santa, e que se organice con anticipación e se dea a suficiente difusión ao servizo de conciliación da vida familiar e laboral durante o verán, que comprenda desde o día seguinte ao remate actual o curso escolar ao remate o día anterior ao comezo do curso 25-26, que, como ben sabes, pois remata o día 20 de xuño e no calendario que foi aprobado fai uns días se estima que, comezará o curso escolar o día 8 de setembro e aí quedan moitos días valeiros, non? Entón, bueno, un pouco simplemente isto. Ten a palabra o señor González. Boa tarde. Bueno, con respecto aos campamentos e todo relativo á conciliación, pues, consideramos que somos un goberno proactivo, como ben pode ver. Nos relativo aos campamentos, estamos facendo os campamentos en todos os períodos estivales, diferente que as familias non queran acudir a eles. Entón, hubo algún campamento que se propuxo, incluso se envía perfectamente a todos os directores dos centros, a AMPA, para que publiquen o distribuyen a través do avalar. Hubo algún campamento pois que non había plazas, non se fixo. Do resto, incluso sin chegar ao cupo mínimo de plazas, levamos a cabo os campamentos con 8 rapaces. E tamén, para darlle máis datos, todos relativos ás aulas tardías, incluso hai algún colexio que con un rapaz estamos dando servizos de aula tardía. E incluso noutros colexios que teñen necesidades co tema de comedor, que quedaban excluídos ou non tiñan capacidade de xestión porque o cupo que tiñan era moi baixo de rapaces, estamos apoiando desde o Concello para que ese comedor se poda seguir realizando sin ningún tipo de problema. Entón, todo relativo á conciliación, nos non pomos trabas. Incluso na última reunión no CRAC querían intentar facer unha aula tardía e nos non lle pomos problema, ainda que sea por un rapaz. Estamos dispostos a colaborar e a axudar en todo relativo á conciliación e sabemos a dificultade que ten, porque eu sufrí
conciliar, traballar, non? Pero desde este goberno estamos dispostos a colaborar e tender a man a todos os colectivos e aqueles centros que pidan a colaboración, nada máis. Señor Ucha, por favor, moi breve. Sí, moi breve. Simplemente que hai que afrontalo non só desde a disposición, sino desde un plan integral, riguroso, analizado, de realidade, de necesidades. Si hai unha necesidade e non se cubren as plazas é porque seguramente hai un problema de difusión ou hai un problema, non sei, pero seguro, porque a xente está reivindicando este tipo de servicios e, insisto, a conciliación tamén ten que ver cos motivos que a provocan, é dicir, o Concello que afronte o que intenta afrontar as necesidades das familias que por que non poden dispor dese tempo. Evidentemente non vais a cambiar o sistema capitalista, pero sí podes contribuir a que, polo menos, as traballadoras e traballadores deste Concello poidan favorecer a súa conciliación. E son dereitos laborais. Nada máis. Gracias, señor Ucha. Pasamos ao seguinte punto, que pregunta formulada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre a calidade da agua das fontes públicas. Ten a palabra o señor Bouzó. Sí, é outra pregunta que é de setembro do ano 2024. Entón, bueno, naquele entón a veciñanza estaba consumindo e leva consumindo máis dun ano auga sen ninguna garantía sanitaria. Cando unha persoa consultaba no Concello o estado das augas, da auga das fontes, remitían os resultados dunhas análises de maio do ano 2023. Despois, bueno, pois isto denunciouse públicamente, o goberno realizou analíticas e descubriuse pois que na gran maioría dos casos a auga non era apta para o consumo humano. Entón, esas preguntas que facíamos, bueno, por unha parte era por que motivo non nos permiten o acceso aos resultados analíticas dos últimos 12 meses que solicitáramos daquela hai 70 días, pois agora son todo o tempo que pasou dende aquela, máis 70 días, nunca tivemos acceso a eses resultados. Preguntábamos se nos estaban impedindo acceso á información por obstruir o noso traballo ou simplemente porque non había análises realizadas. Iso sí que agradecemos que non lo aclaren, porque era, si por ocultárnoslo ou porque non había. En segundo lugar, preguntábamos por que ocultaba un inventario de fontes realizado por unha empresa nos pasados meses por importe de 14.000 euros e solicitada polo BNG de máis dun mes. Finalmente xa pudemos ter acceso a isto, por lo tanto, esta pregunta xa non tería ningún interese. A vista de que se realizaron por fin as análises e se sinalizaron as fontes, pudemos comprobar que estes eran uns resultados preocupantes e esta sí que é a que máis nos interesa preguntar é que accións se teñen realizado e cales se teñen previsto realizar ante esta situación. E, por último, a pregunta que facíamos era se tiñan coñecemento dos problemas estomacais que provocara a mala calidade da auga na fonte de Pardellas e como actuaron tras isto. Nada máis. Gracias, señor Bouzó. Comentarlle que lle vai contestar a señora Concellera de Sanidade, que é a que ten competencia sobre as fontes públicas. Señora Planas. Boa noite. A ver, porque varias preguntas. Creo que non hai intención de ocultar nada, o que non sei por que non teñen acceso, porque se está, pois non o sei. Vale, pois eso é outra cousa. Si que ao principio facíase a revisión das características organolépticas da auga según se estaban alteradas, turbias ou, bueno, tiñan mala pinta ou que estuvieran en malas condicións, facíase o análisis, pero para evitar confusións e quedasen as fontes algunhas sin facer, cando vostedes presentaron isto, empezamos a facelas de forma trimestral e do núcleo urbano, das 8 principais, todas xuntas, que se fan cada 3 meses. Acabamos de recibir a última, e hoxe ou onte están a colgar na páxina do Concello. Para mí, bueno, me gustaría aprovechar esta ocasión para solicitar la colaboración de toda la corporación, porque con el tema de las aguas de las fuentes tenemos un problema, y es que la gente quita la señalización, ¿vale? Entonces es un problema, a mí me parece súper preocupante, sobre todo para la gente que a lo mejor no tiene esa capacidad de poder comprobar en la página del Concello el resultado de las aguas o interpretarlo. Entonces, no sé, es una llamada a la ciudadanía de que, por favor,
se intente respetar. Nosotros lo que estamos intentando es, hemos tanteado un par de empresas, lo que queremos buscar es la potabilización de las aguas de las fuentes, ¿vale? Tenemos que buscar, bueno, pues el que nos haga un presupuesto más ajustado y la financiación, porque se nos va un poco de precio, es un tema costoso, ¿no? Entonces, la idea era, en la misma partida, ya hacer una señalización bueno, con mayor dificultad, ¿no? Para que no se pueda quitar esas señales, que no las puedan, bueno, destrozar, se pueden destrozar siempre, pero que sea más complicado, ¿vale? Entonces, bueno, pues a lo mejor hay que planteárselo a las cámaras, ¿ves? En las fuentes, no sé. Entonces, bueno, esto por lo de tal. Luego, el acceso a lo de los estudios, el estudio este que dijeron de lo del, bueno, del inventario de fuentes. No está publicado porque todavía quieren hacerse una revisión, pero lo que estábamos hablando es que se puede solicitar, eso sí que lo tienen. Ah, vale, bien. Y después de lo del agua de Pardellas, nosotros a través de Sanidad Pública no tenemos ningún conocimiento de este tema. Cuando hay una sospecha de que hay una fuente, una fuente o cualquier otro, imagínate que no fuera el agua de una fuente, que fuera pues en un comedor, en un restaurante, que hay una fuente de una intoxicación, el origen de una intoxicación, Sanidad Pública nos lo comenta a nosotros en el centro de salud, y yo en ningún momento se me comunicó el agua de Pardellas, en ningún momento. Y después, el que podemos hacer, o sea, realizar, lo que tenemos que hacer es potabilizar el agua. O si la gente es capaz de, cuando se pone agua sin garantía sanitaria, saber que lo que tienen que hacer es evitar consumir ese agua, sería fantástico. Pero viendo lo que pasa con la señalización, yo me inclino por potabilizarlas. Es que no encuentro otra alternativa. Gracias, señora Planas. Sí, señor Buzón. Nada, moi brevemente, simplemente, bueno, en canto a isto último de Pardellas, decir que non teñen coñecemento, a ver, a realidade non terá coñecemento vostede, non sei como é a súa comunicación no goberno, pero realmente as nais afectadas viñeron aquí, falaron incluso coa alcaldesa, e ao día seguinte repetiuse a analítica desa fonte en concreta, só desa fonte en concreto, entón, claro, algo de constancia terían, senón non repetirían esa fonte. Cando hai un problema de salud pública, se notifica. Outra cosa es que coincida que haya dos distintos, no es un brote, no está identificado como un brote, que haya habido algún problema puntual, pero a nivel de salud pública no se notificó como tal. Vale, continúo, aquí ninguén falou de que houvesen brote, a pregunta decía si tiñan coñecemento de que provocase problemas estomacais a algunha persoa. En todo caso, da igual, se está respondido. Eu o que sí lles animo é que actúen con planificación e non, como dixo aquí, según a pinta da fonte. Se a fonte ten mala pinta, se actúe, se non, non. E en todo caso, que sí lle agradezo que recoñecera, porque vostede... Vale, si está, no, vamos a entrar a dialogar, que estamos rematando. E xa para rematar, recoñecer agradecer o recoñecemento que vostede fixo de que grazas a que nos presentamos esta iniciativa vostedes actúan e realizan as analíticas cada trimestre. Agradecémolo porque ata ese momento le van facendo cada ano e medio. Grazas. Bueno, a siguiente pregunta, se a fai rápido, podemos debatila. Señora Fernández. Na nosa labor de fiscalización atopamos unha factura de máis de 2.000 euros que se corresponde co gasto en taxi das seguintes viaxes. O 30 de maio do ano pasado, vale, estamos a falar xa do ano pasado, de Vigo ao Telcemar, ese mismo día de Pontareas a Santiago de Compostela, o 31 de maio de Pontareas a Ribeira Sacra e de volta, a 1 de xuño dende o Telcemar ata Pontareas e de volta, o 2 de xuño Pontareas Vilasobroso, 3 de xuño Pontareas Santiago e de volta, e o 3 de xuño Cemar Aeroporto de Santiago. Esta factura foi conformada polo concelleiro Juan Carlos González Carrera e consta no expediente informe desfavorable de intervención, porque a factura non ten contrato administrativo que a respalde ou non ten tramitación algunha previa, polo que estamos ante unha contratación verbal expresamente prohibido. Ante o exposto, PSOE formula ao concelleiro as seguintes preguntas. Por que realizou vostede un contrato verbal?
Levouse a cabo algún acto do Corpus na Ribeira Sacra, en caso afirmativo de que acto estamos a falar, e quen foron os destinatarios destas viaxes? Gracias, señora Fernández. A verdade é que me alegro que fixeran, bueno, a ver, no día 2 sacar estas preguntas para adiante, porque no próximo Corpus volverán a traer outras, entonces así para ir adiantando, non? Mire, en resumen, efectivamente foi contratado pola Consellería de Cultura, foi contratado para, en este caso, os días que vostede está señalando aquí, pois para as delegacións, en este caso, que tivemos o ano pasado, a delegación alemán, que viu a Pontareas a facer unha alfombra, a facer o seu intercambio. Despois, tanto tamén os desplazamentos dos nosos veciños da Orotava, que tamén veñen todos os anos, e despois da familia Conde Bugallal, que sabe que o ano pasado estiveron tamén no Corpus Christi por primeira vez como representantes en este caso. Por outro lado, fixéronse diferentes desplazamentos, como dice vostede, a Ribeira Sacra e aos lugares que vostede está pondo aquí, pero tamén lle quero comentar de que se fixo unha solicitud de presuposto, en este caso para ir en autobús, e salía máis costoso que este propio que pasaron os 3 taxis que traballaron en ese día para mover estas delegacións. Esa é a contestación. Non habendo máis temas que tratar, levantamos a sesión. Gracias pola vosa asistencia e a vosa intervención e ao público tamén. Boas noites.